Comezamos esta sesión ordinaria de pleno co primeiro punto de orde do día, aprobación das actas dos plenos 2 de novembro, ordinario, 22 de decembro de 2016, extraordinario urxente. Votos a favor. Segundo punto de orde do día, dar conta do listado de decretos dos meses de xaneiro e febreiro. Comeza no 2394, perdón, no número 1, acaba no 350. Hai un decreto do 23 de febreiro do 27 de decembro, por cal se resolve designar como sustituto nas funcións de alcaldía o día 28 de decembro de 2016 a primeira tenente de alcalde María Monserrat García Chavarría. Un decreto de 29 de decembro de 2016, por cal se resolve designar como sustituta nas funcións da alcaldía o día 30 de decembro de 2016 a primeira tenente de alcalde María Monserrat García Chavarría. Un decreto polo cal se designa como sustituto na presencia do pleno ordinario o día 11 de xaneiro de 2017 a primeira tenente de alcalde María Monserrat García Chavarría. Decreto por o cal se designa como sustituta na presidencia da Xunta de Goberno Local extraordinaria que terá lugar o día 23 de xaneiro de 2017 ás 11:30 a primeira tenente de alcalde María Monserrat García Chavarría. Decreto do 15 de febreiro polo cal se designa como sustituto na presidencia da Xunta de Goberno Local ordinaria que terá lugar esa data ás 9 horas a primeira tenente de alcalde María Monserrat García Chavarría. Decreto 1245 de 2 de xullo por o cal se designa como sustituta na presencia do pleno urxente extraordinario o día 23 de febreiro a primeira tenente de alcalde María Monserrat García Chavarría. Cuarto punto, dar conta do escrito de designación de voceiros presentado polo Grupo Municipal Xuntos por as Pontes, 16 de febreiro. María Chao Martínez, con DNI e domicilio en Travesía dos Covelos e número 15320 As Pontes, con teléfono manifesta con data 13 de xaneiro recibín comunicación da Secretaría dese Concello polo que se requería ao Grupo Municipal Xuntas por as Pontes para que informase no prazo de 5 días a partir da súa recepción de quen vai ter a condición de voceiro titular e de representante nas diversas comisións informativas do Concello. Por acordo do Grupo Municipal decideuse, e así o deu traslado, que terá a condición de voceira titular do Grupo Municipal Xuntos por as Pontes, María Chao Martínez. Terá a condición de voceiro suplente do Grupo Municipal Xuntos por as Pontes, Alberto Pellón García. Terá a condición de representante do Grupo Municipal Xuntos por as Pontes nas comisións informativas e xuntas do Concello, María Chao Martínez. Terá a condición de representante suplente do Grupo Municipal Xuntas por as Pontes nas comisións informativas e xuntas do Concello, Alberto Pellón García. En virtude do exposto, solicito que se teña por presentado este escrito no prazo concedido efecto, se admita previos trámites correspondentes, se teñan por feitas as manifestacións que contén. Cuarto punto, aprobar a adhesión ao convenio entre a Administración Xeral do Estado e a Xunta de Galicia para a prestación mutua de solucións básicas de administración electrónica. Sí, bons días. Como ben pon na proposta de acordo, hai uns antecedentes que un convenio que se firmou entre a Administración Xeral do Estado máis a Xunta de Galicia para a prestación mutua de solucións básicas da administración electrónica que teñen por obxecto establecer os termos e condicións xerais para un aproveitamento común das solucións tecnolóxicas básicas da administración electrónica. Este convenio establece que a Xunta de Galicia facilitará o acceso das entidades locais a comunidade autónoma que estén interesadas nas solucións tecnolóxicas do convenio. Neste caso, o Concello das Pontes está interesado na utilización das seguintes solucións tecnolóxicas básicas que pon a disposición tanto o Ministerio de Facenda como a Función Pública da Xunta de Galicia e que son as seguintes: a utilización de sistemas de sinatura electrónica avanzada como a plataforma de validación e sinatura electrónica @firma, para as comunicacións entre administracións públicas por medios electrónicos, como pode ser a intermediación de datos entre administracións públicas, o sistema de interconexión de registros, o SIR, intercambio de información a través do portal de comunidades autónomas. Tamén estamos interesados na notificación por medios electrónicos a través da dirección electrónica habilitada e o catálogo de procedementos do Servicio de Notificacións Electrónicas,
así como na rede de comunicacións das administracións públicas españolas, que é a rede SARA. Tamén, xa actualmente, dentro destas redes de comunicacións, xa estamos utilizando tanto o Oxigen como o Biogen. Por iso propoño ao Pleno do Concello acordar a adhesión do Concello das Pontes a este convenio asinado en data 31 de 10 de 2013 entre a Administración Xeral do Estado e a Xunta de Galicia, e dar conta deste acordo á Axencia para a Modernización Tecnolóxica de Galicia para a asinatura do convenio por parte do Concelleiro Delegado de Réxime Interno e Recursos Humanos. Sí, procedemos á aprobación. Votos a favor? Punto número 6. Aprobar a adhesión ao convenio asinado entre a Xunta de Galicia e a FEGAMP para a implantación de Historia Social Única Electrónica nas entidades locais de Galicia. Neste caso, trátase dun convenio entre a Xunta de Galicia e a Federación Galega de Municipios e Provincias para a implantación da Historia Social Única Electrónica nas entidades locais de Galicia. Isto, para que a xente entenda, sería un equivalente ao que xa existe no Sergas, no cual os historiais son compartidos tanto polo médico de cabeceira como polos médicos especialistas a hora de atender ao paciente usuario. Neste caso sería un usuario, sería un soporte para a intervención social que facilitaría tanto o manexo e a accesibilidade da información e documentación social da persona usuaria, que permite unha mellor atención aos usuarios de servicios sociais, ao establecer mecanismos para a súa atención e asegurar a coordinación e intercambio de información entre os distintos niveles dos servicios sociais. Neste caso, o mismo, propoñer ao Pleno do Concello acordar a adhesión do Concello das Pontes ao convenio asinado en data 11 de novembro de 2016 entre a Xunta de Galicia e a FEGAM para a implantación da Historia Social Única Electrónica nas entidades locais de Galicia e dar conta deste acordo á Xunta de Galicia para a asinatura do convenio por parte do Concelleiro Delegado de Réxime Interno e Recursos Humanos. Procedemos a votación. Votos a favor? Punto número 7. Aprobar a adhesión ao convenio asinado entre a FEGAM e as empresas suministradoras de enerxía para a protección das persoas e familias en situación de vulnerabilidade ou urxencia social a través da coordinación cos servicios sociais municipais. Neste caso, este terceiro convenio, un convenio entre a Federación Galega de Municipios e as empresas suministradoras de enerxía eléctrica e de gas para a protección das persoas e as familias en situación de vulnerabilidade ou urxencia social a través da coordinación cos servicios sociais municipais. A finalidade do convenio é crear unha canle de comunicación directa entre as empresas suministradoras de enerxía e os servicios sociais dos concellos para resolver, mediante un procedimento estándar, áxil e homoxéneo, as demandas de axuda para o pago da factura eléctrica e o de gas que chegan aos servicios sociais municipais, co obxectivo último de evitar os cortes na suministración. Por ele, propoñemos ao Pleno do Concello acordar a adhesión ao Concello das Pontes ao convenio asinado con data 18 de xaneiro de 2017 entre a FEGAM e as empresas suministradoras de enerxía eléctrica e gas para a protección das persoas e as familias en situación de vulnerabilidade ou urxencia social a través da coordinación cos servicios sociais municipais e dar conta deste acordo ao FEGAM para a asinatura do convenio por parte do Concello Delegado de Réxime Interno e Recursos Humanos. Procedemos a votación. Perdón, podemos intervir. Sí, María. Agradecemos a celeridade coa que empezastedes os trámites para a firma deste convenio. Despois achacamos a que sería gracias á pregunta que fixemos no pleno anterior de xaneiro. O que sí que votamos en falta, vamos a votar a favor da proposta, pero sí que votamos en falta unha serie de aspectos, porque neste convenio, ao final, o único que se pretende, que está ben garantizar que as persoas sin recursos non pasen frío no inverno, non se lles corte a luz, que é un suministro básico, que creemos que debe de ser considerado xa casi como un dereito humano fundamental, pero votamos o que se consegue ao final é que as empresas eléctricas o que faigan é, en todo caso, obter ingresos e non perder nunca nin un céntimo. Entón, votamos en falta neste convenio que figura unha cláusula na que se estipule que os cartos obtidos polas eléctricas por este concepto, que procedan dos concellos,
pois se cree un fondo social para no que as empresas tamén aporten estes cartos para axudar ao pago das facturas por parte das persoas sin recursos. Sí, bueno, comentar que nós tamén lle cambiaríamos o título do convenio e falaríamos de protección das empresas suministradoras, non? Porque en realidade o que se fai con este convenio é garantir que as empresas van a cobrar. Iso leva implícito tamén que non se lle corte o suministro ás persoas que poidan ter dificultades para facerlle fronte, non? Por lo tanto, nós tamén vamos a votar a favor. Nos entendemos que a solución non ven vía deste convenio, aínda que é unha axuda, evidentemente, non? Para nós a solución xa está plantexada e sería pois, o apoio a esa iniciativa legislativa popular que se está a tramitar no Parlamento Galego, promovida pola CIGA, sobre a tarifa eléctrica galega e a emerxencia, a vulnerabilidade tamén en canto a estes temas, non? Pero, bueno, sabemos que a FEGAN en eso non iba a meter no convenio, evidentemente, pero nos vámoslo a apoiar. Sí, a ver, dende logo, seguramente que este convenio é moi mellorable, estou de acordo con ambas partes, porque eu tamén o lin e así concordo con vos, pero lógicamente un convenio que ven asinado pola FEGAN, bueno, proposto pola FEGAN, ao cual nos podemos adherir, pero lógicamente o fin último é asegurarnos ou evitar os cortes de suministro aos usuarios ou aos nosos veciños, non? A casuística é múltiple, dámonos o caso que espero que isto sirva para agilizar e que non nos encontremos con que a ningún veciño se lle corte, porque en moitos casos daba poñes en contacto cas empresas eléctricas para evitar estos cortes podía ser unha labor larga e tediosa, non é nada fácil. É dicir, nosotros tratamos sempre de suplementar por parte dos servicios sociais estas carencias que poden ter os nosos veciños a través da emergencia social, pagando os recibos para que non se produciran esta casuística e calquera ferramenta que como esta posta a disposición e que nos faiga máis ágil a comunicación cas empresas suministradoras, pois logo entendo que é beneficioso, millorable, sí, o convenio, pero beneficioso dende logo. Procedemos a votación. Votos a favor. Unanimidade. Punto número 8. Aprobación inicial do Orzamento Xeral 2017. Bo día. Traemos aquí a este pleno ordinario a aprobación inicial do orzamento para este exercicio 2017. Farei unha intervención inicial explicando un pouco o procedimento do orzamento, que documentos compoñen, cales son, digamos, as directivas en base ás cales elaboramos este orzamento, digamos, como intervención inicial para despois pasar ao debate. O orzamento para este exercicio 2017 se compón dunha serie de documentos que serían o estado de gastos do orzamento xeral, o estado de ingresos, as bases de execución do orzamento, que para este ano fixeronse algúns axustes de cara a clarificar determinados aspectos, sobre todo a hora de fiscalizar. As bases de execución do orzamento, para que a xente o entenda, sería como manual de instruccións dos orzamentos. Aí contén, digamos, o manual de uso e gestión da xestión da área económica do Concello, como se fan os ingresos, como se fan os pagos, cales serían os criterios para ordenar todas estas circunstancias. Despois habría un estado da débeda, seguimos neste Concello cun estado de débeda cero neste exercicio 2017 tamén. Aparece unha memoria suscrita polo alcalde, unha liquidación do orzamento anterior e avance a liquidación do 16, a última aprobada en vigor é a do 16, a do 15, a do 16 aínda non está aprobada. Un anexo de personal onde se establecen a relación de postos de traballo, tanto funcionarios como laborais. Un anexo do capítulo 6, que serían os investimentos a realizar ao longo deste exercicio. Xa adianto que, como sempre, o anexo de investimentos do capítulo 6 nunca ven completo. Metemos solo unhas certas obras, as obras que se financian
con outro tipo de ingresos, como poden ser as transferencias de capital a través do Fondo de Compensación Ambiental ou as obras que faigamos aplicando o remanente líquido de tesorería positivo que, como todos os anos temos, pois iremos incorporando o orzamento ao longo do ano. Despois viría un informe económico financiero que firmo eu, un anexo dos beneficios fiscais que están establecidos nas diferentes ordenanzas municipais, e ben, o que se informa é que disminucións de ingreso temos en base a eses beneficios fiscais. E despois un anexo con información relativa aos convenios suscritos coas comunidades autónomas en materia de gasto social. O procedimento sigue sendo o mesmo. Este documento se presenta, se informa, despois ven a pleno, neste pleno se fai unha aprobación inicial, desa aprobación inicial se publica, unha publicación de 15 días hábiles. Neses 15 días hábiles hai unha serie de supostos legais en base aos cales se poden facer alegacións, hai unha serie de legitimados activos para facelas e unha serie de causas tasadas en base aos cales se poden facer estas alegacións durante eses 15 días hábiles. Se non hai alegacións, pois ese pleno se publica definitivamente, e se as hai, pois teríamos que vir a pleno, resolvelas motivadamente e publicar, asumilas ou non, e publicar definitivamente o orzamento. Tras esa publicación definitiva entraría en vigor e empezaremos a traballar con el. O orzamento municipal ten que cumplir unha serie de parámetros como é o equilibrio orzamentario, é dicir, non pode haber máis gastos que ingresos, é dicir, o equilibrio do orzamento é que unha conta de suma cero, ten que haber a mesma cantidade no ingreso e a mesma cantidade no gasto. Despois, no peche do ano fiscal, o que se fai é comprobar a execución tanto de ingreso como de gasto e ver se houve desviacións. A experiencia nos mostra que neste concello nunca hai desviacións negativas, no sentido de que gastemos máis do que ingresamos. Senón, normalmente, suele haber unha menor ejecución no gasto que no ingreso, e iso é unha que non a única causa pola que temos remanentes líquidos de tesorería cada ano. É dicir, ingresamos máis do que gastamos, ou, axustando o ingreso e o gasto, a execución no gasto sempre é inferior. A media estimada nestes últimos 3 exercicios é do 76% na execución do gasto. Hai que cumplir tamén un principio de non afectación, é dicir, os recursos destínanse a satisfacer o conxunto das obrigas, salvo aqueles gastos que señan afectados a fines determinados. Neste caso, hai que facer tamén unha integración entre os gastos afectados e os non afectados. Os correntes non afectados son suficientes para atender a totalidade do gasto corrente, sobrando incluso unha cantidade cuantificada en 916.000 euros, que evidentemente se utiliza para atender a outro tipo de gastos ou inversións. O orzamento é bruto, non é neto, é dicir, os gastos e os ingresos aparecen polo importe total. Hai que cumplir o principio de estabilidade orzamentaria. Despois analizaremos o informe emitido ao respecto. Tamén hai que cumplir coa famosa regla de gasto. A variación do gasto computable non pode superar a taxa de referencia do crecemento da economía española para este ano, establecido no Consello de Ministros, nun 2,1% para o 17. Despois tamén entraremos a valorar regla de gasto, estabilidade orzamentaria e todos estes parámetros. En principio, por ahora non vou entrar, porque despois tamén creo que hai unha moción que fala de todo isto e das afectacións que ten para este concello e para os demais concellos. Cousa que xa vemos falando aquí neste concello desde, polo menos neste salón de plenos, pola miña parte desde o ano 2013, en que se aprobou esa lei que establece ese tipo de medidas que, digamos, secuestran ou coartan a autonomía local, garantida constitucionalmente. E despois hai que falar da outra magnitude, que sería a sostenibilidade financiera, que é a capacidade para financiar gastos ou compromisos, tanto os presentes como os futuros. Aí tamén falaremos despois un pouco máis polo miúdo. No informe económico financiero, que é o que firmo eu, faixo unha avaliación fundamentalmente do ingreso e do gasto tamén un pouco por encima. Falando, por presentar as magnitudes nos ingresos, no capítulo 1, que son os impostos directos, que son os que xestiona directamente o Concello, e que supoñen o 63,55% do ingreso total deste Concello, estaremos falando de 9.871.000 euros. Aquí entraría os impostos, o imposto de bens inmobles,
o IVTM, IAE, estes serían os impostos que nos generan, que aparecen aquí reflectidos neste capítulo de ingresos, que sería o 1. No capítulo 2 aparecían os impostos indirectos. Para este ano prevemos un ingreso de 240.000 euros. Aquí fundamentalmente ven un imposto de construccións, instalacións e obras. Supón un porcentaxe de 1,5% do ingreso. Despois, no capítulo 3, estaríamos coas taxas e outros ingresos. Hai unha previsión de ingreso de 1.640.628, un 10,56% do ingreso. Aquí estarían pois as taxas e precios públicos. A cifra é similar. Quero dicir que nos ingresos, máis ou menos, a cifra é similar a do ano 2015. E nas transferencias correntes, que son as subvencións que nos chegan de outras administracións, estaríamos en 3.261.000 euros e, como sempre, aquí nos quedamos cortos. Simplemente por un criterio de prudencia orzamentaria se implementan ou se pintan aquelas subvencións que son recurrentes e periódicas. Sabemos que vamos a ter outras a maiores, pero normalmente vámolas incorporando a medida que se nos conceden. Isto supoñería un 20,99% do total do ingreso. Ingresos patrimoniais, hai unha cantidad simbólica de 6.500 euros. Transferencias de capital aparecen 0 euros. Como digo, tamén os iremos pintando a medida que vayan chegando as transferencias de capital de outras administracións. E un pasivo financeiro de 451.044,75, que corresponde ao plan de aforro e investimento da Diputación, co cal, como xa vimos no pleno anterior, vamos a realizar diferentes inversións. É un pasivo que non xenera débeda inicialmente, porque ten un período de cadencia, non sei se hasta 2019 ou 2020, polo tanto, de momento non computa a nivel débeda. E é un préstamo que recibimos da Diputación, tamén o asumimos o ano pasado. O ano pasado foi para invertir na depuradora da fase 1 do polígono de Penapurreira. E este ano, pois, como se vai gastar en outra serie de inversións, como xa vimos no pleno anterior. Despois, na parte do gasto, no capítulo 1, como sempre, van os gastos de persoal. Seguimos nun porcentaxe dun 30 e pico por cento, que está ben e adecuado. Non debería superar nunca os gastos de persoal máis dun 30-35% de calquera organización. Eso é unha magnitude que fomos corregindo ao longo de todos estes anos sin ningún tipo de trauma e garantizando a xestión dos servicios públicos, e seguimos nese porcentaxe que é adecuado. No capítulo 2, que son os gastos correntes en bens e servicios para prestar os servicios aos veciños, estamos en 7 millóns e pico de euros. Seguimos na línea de anos anteriores, garantizando non compromisos a longo prazo que poden comprometer o futuro do Concello, sino garantizando unha prestación adecuada, suficiente, dos servicios que se deben prestar aos veciños, garantizando a calidade desos servicios que se prestan e garantizando o número dos servicios que se prestan que, debido á demanda existente, sempre vamos incrementando dentro das limitacións que se nos impoñen por parte das leyes orgánicas de sostenibilidade financiera e racionalidade orzamentaria. Ainda así, dentro das competencias ou das competencias que nos deixan asumir, ben seña por delegación, ben seña porque son propias, que logo tamén podemos falar deso, pois procuramos prestar uns servicios de calidad e en calidad e número adecuados para a todos os veciños das Pontes. No capítulo 3 de gastos serían os xuros e comisións financieras. No 4 serían as transferencias que se dan ás diferentes entidades que traballan co Concello, fundamentalmente subvencións. No capítulo 7, subvencións que se van a otorgar para facer frente a gastos de capital, e no 8, unha cantidad que sempre é a mesma, que son os 60.000 euros para anticipos que soliciten os traballadores municipais. O orzamento, evidentemente, está nivelado no ingreso e no gasto. Na memoria da alcaldía, evidentemente firma o alcalde, pois falase da magnitude total do orzamento. Estamos falando de 15.530.518,92. Hai un incremento con respecto ao último exercicio. Sabedes que fomos tratando de ir incrementando ano a ano, aproveitando o teito de gasto de cara a ir integrando os diferentes remanentes líquidos de tesorería, e digamos que a cifra inicial no orzamento seña máis fiel reflexo dos recursos dos que dispoñen todos os veciños das Pontes, e evitar ou tratar de evitar os inconvenientes que nos supoñen o ter que andar xogando con regla de gasto, teito de gasto, e
e período medio de pago a proveedores, que se nos obliga, algúns teñen sentido, como é normal que o período medio de pago a proveedores se cumpla, porque o que presta un servicio, o Concello, ten todo o dereito do mundo a cobrar no período menor de plazo posible. Este Concello vai cumplindo, pero hai outras magnitudes que, por non permitir integrar os remanentes líquidos de tesorería, o superávit, na parte do ingreso corrente, se nos penaliza. Pero eso, como xa digo, falaremos despois máis polo minuto, ben seña neste punto do ordeo do día, ben seña na parte de mocións. O capítulo 1, según día a memoria da alcaldía, son 5.404.071, un 34,79% do total. O capítulo 1, como xa decía antes, se destina a pago de soldos e salarios do personal municipal, supón un 34,79, que está dentro dunha magnitude que é normal ou axeitada para calquer tipo de organización, non condicionar máis dun tercio dos seus recursos ao pago de soldos e salarios. Eso é axeitado, pois significa que quedan os recursos suficientes para prestar os servizos que se teñen que prestar e non só para pagar soldos e salarios. Co cal, vamos, neste sentido, entendemos que é unha magnitude axeitada. Consignamos unha partida no orzamento condicionada dun 1% a posible, si se permite, por parte do Consello de Ministros, por parte do Goberno. Como este ano non se aprobaron orzamentos do Estado, non sabemos se van mantener conxelados os soldos e salarios dos traballadores públicos ou se vai permitir unha subida. Nosotros, en expectativa de que eso pudera ser así, de que se permitira aos traballadores públicos recuperar parte da súa capacidade, do seu poder adquisitivo perdido nestes anos de conxelación das súas retribucións, prevemos unha partida do 1% do total do capítulo 1 por si o Goberno do Estado, a hora de aprobar orzamentos, ou ben seña nos orzamentos prorrogados, permitira incrementar este 1% que é o que estaba previsto. Si se permite, nosotros evidentemente xa temos esta partida preparada para poder aplicala ás retribucións dos traballadores do Concello. Por iso vai prevista. E é condicionada a este factor, é dicir, que o Goberno do Estado permita. No capítulo 2, destinado a compra de bens correntes e servicios, como xa dixen antes, estamos en 7.116.000 euros, supón 45,82 do orzamento, e sirve para o mantenimento e desenvolvemento dos servicios municipais. Con isto, que os tres gastos correntes permiten o mantemento dos diferentes servicios e a prestación dese servicio coa suficiente garantía e calidade para todos os veciños. Hai unha partida dentro deste capítulo 2 para un reconocimiento extrajudicial de 286.000 euros, fundamentalmente facturas de suministro eléctrico. Con facturas de suministro eléctrico, xa claro tamén, estamos tendo certos retrasos porque hai algunha compañía que non manda as facturas agrupadas, co cal, tendo en conta o número de contratos elevadísimo que temos aquí neste Concello, pois se generan retrasos no pagamento. A isto se suma que normalmente veñen con numerosos errores, tanto formales como de cuantificación do gastado. O personal do Concello dedicado a estes labores, que non só se dedica a estas labores, sino que ten máis, é limitado, e entonces tomamos xa en este sentido, sobre todo porque temos a impresión de que se cometen erros, imagino que non, e como tal erro, o vou deixar aí, por parte das compañías de suministración eléctrica a hora de tarifar ou cuantificar os servicios que se prestan a este Concello. Por un lado, contando cos servicios da Fundación Axencia Enerxética Provincial, que ten sede aquí nas Pontes, pois xa non están revisando a facturación do ano 14, que é a última que temos completa. Evidentemente, tamén é unha documentación inxente, son caixas e caixas de facturas que hai que ir revisando unha por unha, e non están facendo esa labor, que pasa que vai levar o tempo que vai levar. Por outra parte, tamén estamos en contacto con algunha empresa externa que se dedica a isto para, sobre todo, para ser máis áxiles a hora de verificar este tipo de control que hai que levar dos suministros eléctricos que se prestan ao servicio ao Concello das Pontes, para descargar a determinados departamentos que, tendo outros cometidos, pois ao final dedican o 90% da súa xornada a revisar facturación eléctrico, e aínda así vamos tarde. Por tanto, xa adianto que vamos a tratar de correxir este problema. Por un lado o atraso, e por outro lado a dúbida que aún lle queda de si
os suministros ou os pagos que se fan ás suministradoras eléctricas son correctos ou non, pois por esta doble vía. Por un lado, colaborando coa FAEPAC, e por outro lado, pois haberá que buscar un apoio externo e haberá que facelo en beneficio de, digamos, garantizando o adecuado uso dos fondos municipais. Por outro lado, no capítulo 3 vai unha cantidad de 1.000 euros destinado ao pago de comisións liquidadas por entidades financieras ou posibles intereses financeiros. Unha cantidade evidentemente simbólica. No capítulo 4, de transferencias correntes, que son as transferencias que evidentemente son as que nosotros trasladamos a diferentes entidades, supoñen o 10,18% do orzamento. Aquí van as axudas de emerxencia social, as subvencións ás festas patronais e parroquiais, as asociacións deportivas, culturais, sociais, as relativas a ensino e outras. Tamén as cuotas que se pagan a diferentes organismos dos cales o Concello forma parte, como poden ser a Federación Galega de Municipios e Provincias, a Federación Española de Municipios e Provincias e outras. Xa digo, supón o 10,18% do orzamento. No capítulo 6, que despois veremos tamén en detalle, o anexo de inversións, falamos de 1.290.000 euros, supón un 8,31% do orzamento, aínda que quero insistir en que as inversións que realiza este Concello, como se pode comprobar ano tras ano, non só son as que aparecen aquí no orzamento, sino que ao longo do ano aquí se incorporan pois, as transferencias que nos fan outras administracións, venseña a través do Fondo de Compensación Ambiental, venseña a través do POS, venseña a través de ou as que incorporamos nosotros con remanentes líquidos de tesorería positivos. Se incorporan ao capítulo 6, é dicir, agora aparece aquí unha inversión de 1.290.000, parece que só invertamos eso, pero é obvio, e non hai máis que coller os peches dos exercicios anteriores, ao final isto multiplícase como pouco por 3 a inversión que facemos cada ano. No capítulo 7, en transferencias de capital son 77.000 euros tamén para subvencións, neste caso asociacións vestiñais ou culturais como transferencia de capital. E no capítulo 8, como xa dixen antes, consigna 60.000 euros para anticipos que pode perder os traballadores de Concello, anticipos salariais. Na memoria de alcaldía dice tamén que estes 15.530.518 neste exercicio faise un importante esforzo inversor que se completará coa aplicación dos remanentes líquidos de tesorería froito da boa xestión económica levada a cabo nestes desarrollos exercicios e co destino de subvencións concedidas coas que se procederá a oportuna xeración de crédito no caso de POS Plus 2017 que xa veu a pleno en días pasados. Día memoria da alcaldía que o respecto ao estado de ingresos pois tamén se toma en conta o informe feito polo Tesorería Municipal. No capítulo 1 aparecen 9.871.000 euros, que son os, como xa dixen antes, os impostos de gestión directa por parte do municipio. Os impostos indirectos serían no capítulo 2 240.000 euros, fundamentalmente en construcción, instalacións e obras. No capítulo 3, 1.640.000 procedentes das taxas e outros ingresos. No capítulo 4, transferencias correntes de outras administracións, que serían participacións tributosas do Estado, Fondo de Cooperación Local, Programa de Axuda a Dependentes e outras, que sabemos o que se pode estimar por ser recurrentes e periódicas a cuantía sin equivocarse moito, aínda que, como xa digo, recibiremos máis transferencias correntes que se irán incorporando a medida que se nos vayan concedendo. Por tanto, este capítulo 4, que inicialmente aparece en 3.200.000, tamén se incrementará notablemente ao longo do exercicio. O capítulo 5 recolle os ingresos previstos dos distintos bens patrimoniais. O capítulo 7 non se recollen transferencias de capital, como xa dixen antes, tamén se incrementarán ou se implementarán cando se nos señan concedidas. E de pasivos financeiros aparece o préstamo feito pola Diputación a través do PAI. Plan de aforro e investimento, que, como xa se dixo no último pleno, vai destinado ao condicionamento da parcela para ocio e esparecemento, proxecto de obras de infraestructura e instalación de módulos prefabricados no entorno do lago, proxecto de dotación de servicios urbanos na praia do lago e proxecto de reparación e mellora de firme en Caxete e Terbá, que foi o que trouxemos a pleno en días pasados. Agora vou explicar a continuación da forma máis simple posible, a ver se son capaz, o que sería informe de avaliación do cumprimento de estabilidade do proxecto de orzamento municipal
e a proposta de aprobación do límite de gasto non financiero, que isto si ven ou trae causa da famosa Lei Orgánica de Estabilidade Orzamentaria e Sostenibilidade Financeira, aprobada no 2013, e que, como xa dixen antes, como xa digo recurrentemente neste salón de plenos, pois teñen pouco menos que secuestrada a autonomía local desde hai uns cuantos anos. A autonomía local, que sabemos, témola garantizada polo artículo 137 da Constitución, pero que agora é obvio que non a podemos exercer. Non só non podemos asumir novas competencias se tuéramos recursos para elo, como que é o caso do Concello das Pontes, senón que as que viñamos asumindo durante certo tempo estuveron na picota en entrédito o feito de poder exercer ou non. É certo que despois a Administración Autonómica en Galicia, para corrixir a desfeita provocada polo goberno do Partido Popular en Madrid, corrixiu a nivel autonómico esa legislación para permitir aos concellos polo menos seguir prestando ou seguir mantendo aquelas competencias impropias que viñan mantendo desde hai tempo, e iso nos permite seguir prestando determinadas competencias que non son propias do municipio, pero que vimos prestando desde hai anos e que, pois, pola gestión económica que se ven facendo, pois se poden prestar de xeito satisfactorio e coa calidad que merecen os veciños das Pontes. No que se refire ao obxectivo da estabilidade, se refiere á posición que teñen que manter en canto a súa, digamos, os seus recursos as administracións locais. E o que se busca é o equilibrio, é dicir, non gastar máis do que tes. O problema é que se temos máis do que gastamos, non se nos permite gastar. A estabilidade implica, e aquí ven o truco, que os recursos correntes e de capital non financieros deben ser suficientes para facer frente aos gastos correntes e de capital non financieros. Entonces, aquí o que se mira é o capítulo 1 a 7 do ingreso e o capítulo 1 a 7 do gasto. Se eu teño un ingreso que o remanente líquido de tesorería positivo non vou a poder aplicar pola vía do capítulo 1 a 7 do ingreso, é o que impide ou que distorsiona ou é o truco que utiliza o Goberno do Estado para manternos aos concellos, hoxe en día xa de xeito abrumador, nunha posición xa non de equilibrio, que é o que busca, sino de superávit, que en principio non é o que busca, pero é o que provoca. Imagino que isto ven para, posto que non son capaces a nivel da Administración do Estado de conter o déficit nas cifras macro do Estado, pois obligándonos aos concellos a non aplicar os recursos que temos que aplicar a todos os veciños, pois generamos unha situación real de aforro a nivel nacional do que se aproveita o Estado central. Pero, bueno, o Estado central que gestiona os seus recursos e que deixa os concellos xestionar os seus. Pois o cálculo da capacidade de necesidade de financiación faise, como ben digo, tendo en conta ou integrando os datos do capítulo 1 a 7 de ingresos e do capítulo 1 a 7 de gastos. No Concello das Pontes, se collemos as magnitudes, no capítulo 1 a 7 de ingresos temos 15.019.474 e do capítulo 1 a 7 de gastos 15.470.518. Se non se integran estas cifras, pode parecer que temos unha necesidade de financiamento, pero despois hai que facer unha serie de correccións, as que non me vou a parar moito porque son moi farragosas. Hai que facer un axuste por recadación de ingresos nos capítulos 1, 2 e 3. Hai que facer axustes polas devolucións de participacións de tributos do Estado 2009-2013, que a nosotros sí nos tocou facer algunha, pero a día de hoxe, en principio, que se sepa, non tocan máis. Hai que integrar tamén os intereses bancarios, os gastos realizados en acreedores por operacións pendentes de aplicar o orzamento. Aquí se estima unha media de 50.000 euros ao ano, tampouco é unha cantidade que se sepa fehacientemente, pero por prudencia se estiman 50.000 euros. O grado de execución do gasto, que é o que falaba antes, o grado de execución do gasto se fai unha media dos 3 últimos exercicios, 14, 15 e 16, estamos falando do 76%. Integrando estas cantidades, conclúese que temos unha situación de cumprimento do obxectivo de estabilidade presupuestario, constatándose unha capacidade de financiación do Concello de 2.900.140,19 euros. É dicir, temos casi 3 millóns de euros de capacidade de financiamento, que nos permite, ou nos debería permitir, afrontar inversións ou gastos tanto no corto plazo como no medio plazo con unha garantía absoluta. Despois temos algo que nos obligan a traer aquí, que sería unha proposta de aprobación de límite de gasto non financiero para estrangularnos a nós mesmos e non utilizar os remanentes de tesorería. Porque, como eu non podo integrar estes remanentes líquidos de tesorería positivos
en ningún dos capítulos unha sete do ingreso, isto me coarta e me fija unha capacidade de gasto, porque non son o Estado nesa lei fantástica ou ficticia, ou non sei como chamarlle, porque desde logo parece ciencia ficción seguro, non permite integrar o remanente líquido de tesorería ningún destes capítulos 1 a 7. E, polo tanto, o coarta, o impide o gasto por esa vía. A regla de gasto fala de que o gasto computable das corporacións locais non poderá superar a taxa de referencia do crecemento do Produto Interior Bruto a nivel estatal de medio prazo da economía española. E estas magnitudes as fija, evidentemente, o Goberno do Estado. O día 2 de decembro do ano 16, o Consello de Ministros aprobou, xunto cos obxectivos de déficit público, que é do 0%, e de débeda pública, que é do 2,9%, que, repito, a débeda pública, os concellos cumplen sobradamente, todos os concellos do Estado cumplen sobradamente con esta magnitude, que non cumple o Estado. E eu, a única conclusión lógica que extraio para obligarnos os concellos a manternos nunha situación de superávit é para que, como o Goberno do Estado é incapaz de controlar a débeda pública a nivel do Goberno do Estado, nos obliga a manter un aforro a todos os concellos do Estado para, a nivel macro, tratar de amarrar esta magnitude da débeda pública do 2,9 do PIB. E despois establece para o período 2017-2019 a regla de gasto para os orzamentos destes 3 anos. Sería o 2,1 para o 17, o 2,3 para o 18 e o 2,5 para o 19. Hai que facer unha serie de operacións que enfrentar o ingreso corrente, o gasto corrente e ver que resultado nos dá. Os empregos non financieros, é dicir, o corrente sería 15.048.911, os intereses da débeda son 0 porque non hai, o gasto financiado con fondos finalistas son 1.856.000, unha serie de axustes que hai que facer entre obrigas pendentes de aplicar ao orzamento e obrigas aplicadas ao orzamento durante o 16 sería un negativo de 148.000, inversións financieramente sostibles son 0, e isto nos sale un gasto computable que é a cifra de que vamos a partir de 13.044.486,44. Este gasto computable hai que aplicarlle a tasa de referencia para este ano, que é, como xa vimos, o 2,1%, e nos saliría un gasto computable máximo de 13.578.420. A esta cifra hai que aplicar unha actualización, que son os incrementos permanentes de recadación, que neste ano se estiman no IBI en 260.000 euros, unhas disminucións permanentes de recaudación que se estiman 0, e sale un gasto computable máximo de 13.578.420. O Obxectivo de Estabilidade Orzamentaria establecido polo Goberno do Estado establece que as corporacións locais deben manter unha posición de equilibrio, é dicir, ingreso e gasto igual, ten que dar suma 0. Iso implica que o gasto non financiero non poderá superar o importe da previsión de ingresos non financieros, isto é, non poderíamos superar a cantidad de 15.019.474. Por qué? Porque non se nos permite integrar aos millóns de euros que resulten cando traigamos a este salón de plenos a liquidación do orzamento, pois que estará, como sempre, entre 3,5 millóns sendo prudentes e 5,5 millóns sendo optimistas, pero sempre son varios millóns de euros, non se nos permite integrar nos capítulos 1 a 7 de ingresos, que sería tan sencillo como que o Goberno do Estado modificara esta lei e nos permitira aplicar esos ingresos pois como cando se aplica unha transferencia. Nos chega unha transferencia da Diputación, pois na parte de ingresos a metemos en transferencias. Se pinta. A Diputación me dá unha transferencia de 500.000, pois na parte de ingresos do orzamento pinto 500.000. Teño 5 millóns de euros de remanente de tesorería, pois permítame usted pintalos como se fora unha transferencia, si se quere así. Me valería, evidentemente, nos impostos, nin directos nin indirectos se pode aplicar, pero como unha transferencia se pode aplicar perfectamente. Non se permite? Pois non se permite, terán que explicar por qué, pero a día de hoxe, desde 2013, estamos no 2017, seguimos nese sentido na mesma. Con isto que quero dicir que o orzamento do Concello de 15.530.518, como ben sabemos, o peche vai ser bastante superior, sempre rondamos entre 18 e 22 millóns de euros,
E iso ven de moitas cousas, das aplicacións de transferencias de capital, pero tamén das aplicacións que facemos dos superávits, dos remanentes líquidos de tesorería que ten este Concello. E que o que se debería poder facer para que os veciños das Pontes, igual que os veciños do resto dos concellos do Estado, puderan disfrutar ou poderan satisfacer as súas necesidades ou disfrutar dos servicios que o Concello debe de poder prestar con suficiente garantía, con suficiente calidad. E non andar buscando recortar ou non gastar, que a mí me parecería moi ben que non gastáramos o que non tiveramos, pero a mí o que me parece aberrante é que non se pode aplicar ao gasto os ingresos que de ordinario temos ano tras ano e se demostra ano tras ano non só no proxecto de orzamentos do Concello, sino tamén, sobre todo, na liquidación do orzamento. Vou pasar agora a expoñer un pouco o anexo de investimentos, que sería o capítulo 6 do orzamento. Estamos falamos antes que o capítulo 6 de gastos reflexa 1.290.944,79. Nese anexo, os investimentos que van pintados serían un todoterreno para a policía por 55.000 euros, xa foi no orzamento anterior e vai neste, un gasto fundamental, porque sabemos que agora a Policía Local dispón dun vehículo todoterreno que é moi importante pola orografía que temos neste Concello. Temos un montón de pistas, un montón de lugares. A policía ten que ir moitas veces non só a facer as rondas habituais, sino a facer informes. E, evidentemente, ahora dispoñemos dun vehículo que os gastos en reparación son moito máis do que vale o propio vehículo. Está amortizado e hai que dotalos de outro para que poidan prestar, efectivamente, un servicio axeitado a todos os veciños das Pontes. A compra dun etilómetro e un detector de drogas, isto é polos temas obligación legal de que teñen que facer unha serie de ou poden ter que facer unha serie de controis e teñen que estar dotados dos equipamentos. Unha instalación de neutralización de aguas ácidas polígonos aireos, isto é a instalación depuradora, chamemos así, que hai que instalar nos aireos para tratar de acabar cos efectos desfavorables que as augas ácidas que caen polo descorrentía que chegan ao río Chamoselo, ao río Eume, pois é unha obra que levamos varios anos con ela e agora está en proceso de licitación, adxudicarase nos vindeiros meses e esperemos que antes de que acabe, antes de que acabe este ano ten que estar en funcionamento. Despois veñen varias liquidacións, como liquidación de Beira Rúas, Irmás Toxeiro, Alcalde Vilaboi, Pajón e outros, liquidación mellora servicios e pavimentación do poboado Barreiro cuarta fase, liquidación mellora seguridade vial, saneamento Campeiras e Rúa Caudela. Estas son obras que se fixeron e, evidentemente, nas obras sempre se urden imprevistos ou melloras que hai que facer unha vez estado ali e se se acorda co director de obra, pois, evidentemente, hai que facer frente a estas liquidacións e por iso veñen aquí pintadas. Despois veñen unha inversión en instrumentos para o conservatorio de 24.600 euros, isto é, pois, evidentemente, para prestar un servicio educativo axeitado na instalación que temos do conservatorio, que, recordemos, un conservatorio de grau medio que non é habitual nun concello como do tamaño das Pontes dispoñer dese servicio, pois, evidentemente, ese servicio ten que prestar con unha determinada calidade. E hai que, pois, igual que se fan gastos en afinación de instrumentos, pois hai que afrontar a compra de instrumentos de vez en cando para que os alumnos que digamos que asisten a recibir unha asignaza docente nese centro, pois poidan recibila con todas as garantías e toda a calidade. Por iso vai unha compra de instrumentos para o conservatorio de 24.600 euros. Equipamento para o Departamento de Cultura por 20.038. Despois veñen mobiliario urbano, pista perimetral lago, isto é para a hora que a raíz da firma do convenio con Endesa o lago ou determinadas zonas do lago van quedar abertas ao público, igual que vamos poder empezar a realizar inversións na praia, pois, evidentemente, para abrilo, aquilo ten que contar con todas as garantías, ten que estar sinalizado e ten que contar con unha serie de servicios dos que hai que dotar para que todos os veciños poidan, por fin, utilizalo. O mismo, sinalética pista perimetral do lago, evidentemente, pois, haberá unhas pistas, unhas rutas de senderismo para que a xente poida ir camiñar, correr ou andar en bicicleta e nas que sinalizar adecuadamente. E iso, pois, por iso ven aquí pintado. Proxecto de acondicionamento para a parcela de zona de ocio e espareximento, 179.907.
obras de infraestructura e instalación de módulos prefabricados no entorno do lago. Todo isto ven na mesma línea de dotar de servicios a unha zona que ahora mismo pues, carece deles, que está aberto ao público unha parte e que outra pretendemos abrirlo ao público e que ten que estar dotada dunhos servicios mínimos para que todos os veciños e foráneos podan disfrutar desas áreas con seguridade, con tranquilidade e con calidade. Outra máis, dotación de servicios urbanos na Playa do Lago, 100.401, isto é, pois, chegar ali co saneamento, chegar coa auga, chegar coa electricidade, pois, efectivamente, para poder prestar estes servicios coa calidade e digamos, coas garantías necesarias que o entorno merece. Reparación e mellora de firme en Caxete e Terbá, un equipamento deportivo de 25.000 euros, un rocódromo de 25.000 euros, unha adquisición de valla hockey 25.000 euros, os tres son equipamentos evidentemente deportivos. Instalacións de ocio anexas ao lago, pistas de cars, isto é, pois, unha vez máis, está tamén en proceso de licitación, igual que falaba antes de Airíos, para acometer a fase capa de rodadura final e poñer en uso ao longo desta primavera o circuito de cars, tamén outra instalación para que poidan facer uso delas nas condicións asitadas pois, todos os veciños das Pontes e os foráneos que veñan, evidentemente. É outra obra que está en fase de licitación e que se adxudicará nas próximas semanas e bueno, unha que se adxudique, se licita, se fará obra nun corto espacio de tempo. Se establece tamén unha partida de 15.000 euros para o mobiliario municipal, para remodelar pois, o que é mobiliario nas diferentes dependencias municipales, e unha que metemos tamén sempre de 20.000 euros para ir renovando os equipos informáticos en función do programa de cambio e actualización de equipos que nos pasan desde o Departamento de Informática. Todo isto quero deixar perfectamente claro que estes 1.290.944 non vai ser o único investimento, non van ser as únicas obras que se faigan con cargo os recursos propios ou o Concello, sino que ao largo do ano pois, as obras que van chegando por transferencias de outras administracións, ben seña o Fondo de Compensación Ambiental, ben seña o POS, ben seña as que señan, se irán incorporando e isto incrementará ou duplicará esta cifra. Despois virá tamén as aplicacións que fagamos nosotros do remanente líquido de tesorería positivo que con total seguridade teremos este ano, pois tamén, como todos os anos, faremos unha serie de inversións que incrementarán esta cantidade. Como xa digo, esta cantidade de 1.290.000 se multiplicará como pouco por 3. Xa digo como pouco, sendo prudente, pero estou seguro que será bastante máis. Resumindo, se vamos á clasificación de gastos por programa, para ver, efectivamente, cales son os porcentaxes de gasto nas diferentes áreas de programa. Vemos que a Administración Xeral de Infraestructuras ou a Administración Xeral, o que ven a ser o custe de manter pois, os edificios municipais, neste caso os de Administración Xeral abertos, prestando servicios de atención aos veciños, o registro, os diferentes funcionarios de diferentes departamentos, supoñen, digamos, a partida número 1, estaríamos falando dun 21,74% se vai a Administración Xeral. 21,74%. O segundo programa, por importancia, tamén por importancia para este equipo de goberno, desde que chegamos creo que o demostramos cada ano, incrementamos esas partidas, como serían asistencia social primaria, estamos en 1.751.678, é dicir, un 11,28% se vai a este tipo de programas. E, como digo sempre, é un programa no que nunca repararemos en gastos e se está demostrando que, por exemplo, no orzamento do ano pasado, pues estableceron para axuda de emerxencia, creo que eran 120.000 euros, e por suerte sobraron casi máis da mitad, máis da mitad. Ainda así, pues, son partidas que dotamos suficientemente e ojalá siga sobrando, eso é bon síntoma, pero é un programa de asistencia social que sempre vai estar suficientemente coberto. Xa digo que, por suerte, aí sí que e cada ano máis sobra máis. Eso significa pues, que as circunstancias van millorando para todos e cada vez menos xente ten que recurrir a este tipo de programas e ojalá naide teña que recurrir a este tipo de programas, pero mentre faiga falta este Concello, este equipo de goberno ten o compromiso de dotalas suficientemente. Despois temos outra partida importante que é Seguridade e Orden Público, Protección Civil. Sumadas as dúas estamos en casi 1 millón de euros, para que bon que se sepa aquí o que costa pois, manter un servicio de policía con 3 turnos, patrullas de 2 e a colaboración tamén dos servicios de protección civil. Estamos falando sumadas as dúas un 6,26%, 900 e pico mil euros. Despois, se vamos a alumeado público, outro gasto importante, estamos falando de 1.018.000 euros, supón un 6,56%.
en alumeado público, hai que decilo, porque parece que, claro, como as farolas están aí e aluman, pois o damos por sentado, que non é unha cousa que non costa. Pois, en alumeado público, este Concello ten previsto, como na área de gasto, nesa área de gasto, 1.018.000 euros. E se gastan, aquí non é como os servicios sociais que ojalá non se gasten. Aquí é que se gastan. E a veces, pois, ao mellor hasta non chega. Isto porque ben, non é só tarifa eléctrica, pero si eu recordo cando entrei no Concello, estábamos nesta área de gasto estábamos en uns 400.000 euros a ano e agora xa vamos en 600.000 máis 1 millón. Isto en moitos casos, como sabemos, igual que nos pasa a todos nas nosas casas, pois ben motivado non por un maior consumo de electricidade, que non é así, é menos e máis nesta área, e por unha cuestión puramente tarifaria. Pero aún así é bon que os veciños sepan que en alumeado público este Concello gasta 1 millón de euros, máis de 1 millón de euros. Non é todo tarifa, xa digo, tamén hai unha parte moi importante que é de suministros, porque o servicio eléctrico neste sentido, e o podemos comprobar todos os veciños, sobre todo no casco urbano, pois se van cambiando as bombillas antiguas de color laranxa, que eran de vapor de mercurio, de vapor de sodio, pois fundamentalmente por luces LED. Nese sentido, esa inversión que se vai facendo todos os anos en mellorar a calidade lumínica que disfrutamos todos os veciños, tamén esa inversión redunda nun menor consumo, porque se vamos cambiando a tecnoloxía LED, pois as farolas evidentemente tamén en alumeado público gastamos menos. Más partidas así en educación, Administración Xeral de Educación, Escola Infantil, funcionamento de centros de enseñanza, servicios complementarios de educación, conservatorio, gastamos un 4,40%, pero non é todo o que vai aquí, porque, por exemplo, hai cuestións como o que se vai facer este ano, que é o pintado interior do Colexio de Santa María, que son casi 50.000 euros, ainda non vai neste orzamento, sino que foi nun crédito extraordinario do ano pasado que o incorporaremos voluntariamente. É dicir, non só vamos a gastar o que ven aquí, sino que vamos a gastar máis, pero quero que se sepa, ou que os veciños sepan, cales son os porcentaxes e en que se gasta. A Administración Xeral de Deportes, estamos falando de 1.400.000 euros, a Administración Xeral de Deportes. Isto supón infraestructuras, supón equipamentos, supón inversión, supón subvencións. Estamos falando dunha cantidad importante que chega casi o 10% do orzamento, un 9,83% en deporte. En deporte, xa digo, todo. Son as nosas instalacións, son as subvencións, son as inversións. Por qué? Pois porque, evidentemente, non é algo que se faiga a disgusto, sino que é algo que se fai porque a veciñanza o demanda, e cada vez o demanda máis. E se o Concello, evidentemente, pode satisfacer este tipo de demandas, todo redunda na calidade de vida dos nosos veciños. O mismo en Administración de Cultura, Administración Xeral de Cultura, bibliotecas públicas, equipamentos culturales e museos, promoción cultural, protección e xestión do patrimonio histórico-artístico, estamos falando tamén dunha cantidad moi importante, que si sumamos educación, deportes e cultura, estamos falando dun 20%, casi un 21% de todos os recursos ordinarios do Concello se dedican a esas áreas, que eu entendo podemos decidir se son máis ou menos necesarias, pero hai que ser conscientes de que unha cantidad moi importante dos recursos, unha quinta parte, se dedican a estas tres cousas: educación, cultura e deporte. E isto, evidentemente, repito o mismo, primeiro, porque se pode facer, porque existe a demanda, e se existe a demanda e se pode facer, evidentemente, hai que darlo con a maior calidad posible e atendendo as necesidades dos veciños, porque todo eso redunda en calidad de vida. É dicir, non vexamos só o negativo. Evidentemente, as cousas non van ben para todo o mundo, e sempre todo o mundo pode ver o vaso medio cheo ou medio vacío, pero neste Concello o nivel de inversión en este tipo de políticas educativas, culturais, deportivas, que ao final redundan en calidad de vida para todos os veciños, hai que telas en conta, e eu me consta que os veciños as teñen en conta. De momento, como intervención inicial, se queredes iniciamos o debate. Sí. Sí. Buenos días. Bien, por un lado, bueno, está claro que estamos en el primer pleno, aprobación inicial del presupuesto 2017. Creo que llega con 3 meses de retraso. Deberíamos estar celebrando este pleno allá por noviembre, como muy tarde, seguramente dando más tiempo a la oposición para que pudiera estudiar el documento.
y después aprobarlo definitivamente para empezar el 1 de enero o el 2 de enero a trabajar con él, ¿no? Respecto, o sea, no voy a valorar tu intervención. Lo que sí me gustaría es, por un lado, hacer dos comentarios sobre la parte técnica, que no los hago yo, los hace la propia intervención de este ayuntamiento. Por un lado, la reiterada reclamación de la necesidad y además obligación legal de realizar o de generar la relación de puestos de trabajo, la RPT, para que aquí se siga una política de asuntos laborales con todas las de la ley, ¿no? También me extraña, o no me extraña, pero también me llama mucho la atención que desde intervención se vuelve a reiterar, y así lo hacen todos los presupuestos a los que yo he tenido posibilidad de analizar. Por un lado, que se debería fomentar siempre la contratación administrativa, y hace una clara alusión a que se debe evitar el fraccionamiento ilícito en las prestaciones de servicios, suministros y ejecución de obras para tratar de evitar acudir a la contratación administrativa. Evidentemente, por lo menos me resulta extraño que tenga que volver a incidir la intervención en este tema, ¿no? Al mismo tiempo que incide en que hay determinados suministros que podrían declararse de adquisición centralizada, lo cual significaría, pues oye, volver a agrupar, sacar a concurso y que tengan todos los vecinos, pues bueno, garantizadas sobre todo la transparencia, el poder optar a unos precios más competitivos y lo que es a todos los operadores del mercado privado poder optar a ser proveedor del concello. Por otro lado, y dado el importe de la partida de subvenciones, que asciende a 1.580.000 euros, muy por encima incluso de la partida de inversiones, que no llega a 1.300.000, pues también se vuelve a reiterar desde intervención la necesidad que tiene este concello de que se apruebe un plan estratégico de subvenciones, ¿no? Y además la Ley General de Subvenciones así lo indica. Pero lejos de toda la exposición que has hecho y lejos de los comentarios técnicos, yo entiendo el presupuesto como una herramienta política, ¿no? De hecho, como la herramienta política, la herramienta en la que la Administración o el Gobierno nos va a indicar cuáles son sus prioridades, cuál va a ser su forma de actuación, cuáles son sus áreas de intervención y, evidentemente, cuál es el futuro, cuál es el diseño de futuro que tienen en este caso, para Aspontes, ¿no? Y nos encontramos, pues, parafraseándote a ti mismo el otro día en la comisión, bueno, es un presupuesto más de lo mismo, o sea, como siempre. Me extraña, o sea, no me gusta particularmente, pero bueno, es un criterio político, no me gusta particularmente que si pongo sobre la mesa que creo que durante el año voy a recibir más subvenciones, con lo cual están presupuestadas bajas, si además tengo un historial de cumplimiento del presupuesto en cuanto a los gastos, el 76% de los ingresos, pues evidentemente yo soy de la opinión de que si me pasa todos los años lo mismo, debería empezar a corregirlo. Y si no tengo ideas o más proyectos, pues actuar sobre una rebaja fiscal a los vecinos, ¿no? Llámese rebaja de IBI, llámese rebaja o derogación de la plusvalía, etcétera, etcétera. Echo de menos actuaciones que se han demandado muchas veces por mi grupo o por mí, por otros grupos que están en este pleno, e incluso en su día defendidas por el gobierno local del Partido Socialista. Echo de menos un plan industrial, que debería figurar en el presupuesto, echo de menos un plan de empleo, echo de menos ese geriátrico que cada año sale en prensa,
pero sigo echándolo de menos. Echo de menos el Centro de Atención Integral a la Persona con Discapacidad, etcétera, etcétera. O sea, echo de menos muchas cosas que además podrían incluso ya no estar previstas dentro del presupuesto, sino que con este exceso de prudencia quizás que manifiestas a la hora de prever subvenciones, ingresos, etcétera, lo cual nos hace al final tener ingresos superiores a los gastos, ya te digo, los gastos significan el 76% de los ingresos, pues podríamos tener en cuenta varias cosas de esas, ¿no? Porque son unos presupuestos, como tú has dicho, continuistas, no aportan nada nuevo, evidentemente podéis estar de acuerdo con ellos, los resultados dan, pero desde mi punto de vista podrían ser más ambiciosos. Creo que en Aspontes faltan muchas cosas por hacer, que se podrían incluir en el presupuesto y de esa manera ejecutarlas de una manera más racional, más transparente y, sobre todo, evidentemente, avanzarlas, porque el presupuesto no es una herramienta solo para decir lo que voy a hacer, sino para que el resto de la población y de la sociedad civil pueda tomar sus decisiones del ámbito privado respecto a cuál va a ser la política pública, en este caso local. Porque, como dije el otro día, a riesgo de que se me vuelva a malinterpretar intencionada o no intencionadamente, el problema que tenemos en Aspontes es que la gente vota con los pies. Es decir, y repito, la gente joven se va. La gente joven no encuentra oportunidades aquí, la gente joven no encuentra empleo aquí. Entonces, eso es una de las primeras prioridades que tenemos que poner encima de la mesa, en el presupuesto y en la forma de hacer política desde el ámbito local. Sí, yo una apreciación respecto a esto que acaba de decir Manolo sobre un incidente, entre comillas, que pasó el otro día en el Pleno cuando se trataba sobre la supresión del bachiller en Castro Daouz. Él hizo alusión precisamente a esa acepción que tiene el término de votar cos pés, votar coa cabeza, que yo desconocía, tampoco quiero, y lo dije así, porque lo desconocía completamente. Yo creo que en general la gente esa acepción en principio la desconoce. Lo comprobado después es verdad, te pido perdón por ello en cualquier caso, y no quiero que genere pues esa sensación que generó en la gente. Quiero aclararlo que efectivamente esa acepción es como tú dices, aunque en general, bueno, pues lógicamente yo creo que la mayor parte de los que estamos aquí y de la gente, pues esa acepción pues la desconoce, ¿no? Pero es cierto que tu intención no era decir que la gente en Aspontes votaba con los pies, sino que querías hacer alusión precisamente a esa acepción de que la gente coge la maleta por cuestiones de falta de empleo. Aclarado. Sí. Sí. Antonio. Te voy a contestar, espero que a todo, Manolo. Evidentemente, coges el informe de intervención y dices lo que dice la interventora, que está bien. A mí también el tema, cuando habla del fraccionamiento, habla de fraccionamiento ilícito. Me imagino que no es una expresión literal o real, porque si no, evidentemente, la interventora no tendría que poner esto aquí si hay algún ilícito, sino que tendría que ir a otro sitio, no ponerlo en manifiesto en un informe de intervención. Entonces lo utiliza, pero entiendo que no lo utiliza en el sentido literal de la frase, lo entiendo así. Evidentemente, nosotros no, ni por lo menos conscientemente, ni aquí se realizan fraccionamientos de contratos, ni se hace nada por el estilo. Aquí lo que se busca es, por un lado, hacer las cosas lo mejor posible, con el compromiso de buscar la agilidad posible en función de lo que se pretende hacer y, al mismo tiempo, sabiendo con lo que tenemos. Es decir, aquí no es un secreto, y además es manifiesto y primario, que carecemos de un servicio de contratación que, por las circunstancias legales existentes, no podemos crearlo, no podemos dotarlo. No sé si es imposible. Entonces, bueno, pues la Secretaría Municipal, la intervención, hacen lo que pueden con los medios que tienen, y eso provoca retrasos. Entonces, nosotros ya no esta legislatura, en la legislatura anterior me consta que el alcalde, hasta por escrito, ha dado orden en reiteradas ocasiones a la Secretaría Municipal de contratar todo lo contratable por el procedimiento legal exigible y necesario. A día de hoy estamos muy lejos de tener contratados
en debida forma todos los servicios que deberíamos de tener. Y te aseguro que esto no es una excusa mal pagador. Te estoy contando la realidad y los hechos. Tampoco estoy diciendo que la situación es la que es. Si no existiera esta ley orgánica de racionalización presupuestaria y sostenibilidad financiera, si no tuviéramos la tasa de reposición de efectivos coartada desde hace 4 o 5 años, pues podríamos hacer algo que tú pides, que es, pues a lo mejor, generar algún tipo de empleo de calidad, cualificado, crear un departamento de contratación en este concello, que necesitaría de un jefe de servicio, que necesitaría de 2 o 3 administrativos, y todo esto sería fantástico. Ojalá, porque sería necesario. Prestaríamos un mejor servicio y más ágil a todos los vecinos de As Pontes. Pero es que resulta que lo que tú pides no lo podemos hacer. No lo podemos hacer. Entonces, pues esto nos lleva a lo que nos lleva. Por otro lado, lees el informe de la interventora, pero te dejas una parte. Por ahí dices, coño, si os va tan bien, rebajar impuestos. Dice la interventora, a Corporación Municipal debería adoptar as medidas necesarias para reforzar e incrementar as taxas e prezos públicos ao custe dos servizos, coa finalidade de ter unha estrutura de ingresos que dea sustento ao crecente incremento dos gastos corrientes. La propia interventora nos pide que subamos los impuestos. Evidentemente, como te decía antes, nosotros hacemos un análisis de la realidad y de las necesidades. Nosotros desde el 2007 nos hemos mantenido en una rebaja de los impuestos. ¿Por qué? Porque si tú miras el IPC desde septiembre del 2007 o desde junio del 2007 hasta ahora, te sale, si no recuerdo mal, lo miré ayer o anteayer, sale un 13,6%. Pues un 13,6% es lo que se le ha rebajado a todos los vecinos de As Pontes, el IVTM, el conservatorio, la guardería, mesas y cadeiras, es decir, cualquier tasa y precio público que dependa directamente del concello, que pueda articular los precios, no la estamos subiendo. Basura, agua, ¿qué es lo que está pasando desde el 2007 hasta ahora? Pues todos los vecinos de As Pontes se han ahorrado un 13,6%. Eso es una rebaja de impuestos. La diferencia, porque luego, digamos, el titular del contrato que presta el servicio cada año pide el aumento del IPC. Y esa diferencia entre el IPC que dejan de pagar los vecinos y que paga el prestador del servicio, la asume el concello. Y eso lo llevamos haciendo desde el 2007. Por tanto, eso es lo que estás tú pidiendo, una bajada de impuestos. Pues eso es lo que estamos haciendo. Lo hemos hecho siempre, desde el 2007 hasta ahora, que quede claro. No hay nada nuevo. No hay nada nuevo, dices tú, en cuanto a este documento, pues evidentemente que no hay nada nuevo. Llevamos una política presupuestaria que es la que es porque ha ido bien. Es decir, nos asegura, nos garantiza una posición económica de este ayuntamiento muy solvente, que permite, una vez que se nos saquen los grilletes y nos liberen a la pobre autonomía local que nos tienen secuestrada allí en un bajo en Madrid, el día que nos la liberen, pues tendremos una capacidad de inversora y de solvencia a medio y largo plazo para afrontar los proyectos que sean necesarios. Pero es que no solo la vamos a tener, es que la tenemos. Dices tú, ¿por qué no va aquí pues lo de geriátrico? Lo echo de menos, yo también lo echo de menos, pero es que ahora no toca, porque nosotros, como ya hemos manifestado, ya tenemos claro qué geriátrico queremos hacer y dónde. Estamos a la espera de que Endesa nos valore el precio de la parcela y del edificio donde esto se va a ubicar, y una vez que tengamos todo claro y articulado con la Secretaría Municipal, llevaremos adelante ese proyecto. Y más pronto que tarde estará en marcha, y lo veremos en los próximos meses. Nosotros no nos olvidamos de lo que es realmente importante y de los compromisos que tenemos con nuestros vecinos. Tenemos un problema, que somos muy lentos, no lo discuto, somos lentos, pero cumplimos, y poco a poco van saliendo las cosas. Mucho más tarde de lo que todos desearíamos, perfecto, lo entiendo y lo comparto, pero no nos olvidamos de nuestros compromisos y vamos cumpliendo. A partir de ahí, también me hablas de una serie de cosas que no aparecen aquí. No quiero entrar, de momento, pero si hace falta también entro. En la ley de bases del régimen local ya está tardando una reforma, porque la reforma que se hizo, en el texto refundido de ley de bases del régimen local, ¿qué se hizo? O sea, si ya teníamos pocas competencias en un ayuntamiento como As Pontes, pues nos las quitan. Luego tiene que venir el señor Feijóo a hacer una corrección, una enmienda, una ley autonómica en las que se nos permitió seguir prestando las que veníamos prestando, pero es que no se nos deja coger una nueva. Entonces es cojonudo, sí, industria, empleo, pues coge la ley de bases del régimen local y dime dónde viene eso. ¿Dónde viene eso? Entonces, quiero decir, yo estoy contigo en eso, estoy contigo. Aún así, si te fijas en el presupuesto, en los programas de gasto vienen políticas de empleo, políticas de industria, vienen varios apartados. Después también, si quieres, los miramos en detalle. Pero porque ya veníamos prestando ese tipo de políticas, Ahora bien, yo, como en esto estoy de acuerdo contigo, yo te rogaría
pues que, digamos, dentro de tu partido te dirijas a las instancias a las que puedas para que modifiquen cuanto antes la ley de base de régimen local, nos dejen asumir competencias que podemos asumir porque tenemos la capacidad para ello y con las garantías suficientes para prestarlas con la calidad suficiente a los ciudadanos. Y ahí yo estoy de acuerdo contigo. Bueno, solo un par de puntualizaciones. Por un lado, precio, público, tasa e impuestos, los tres son tributos. No los tres son impuestos. Los impuestos son una de las tres fórmulas que tienen los tributos. El tener precios públicos reducidos en este concello ha sido desde siempre. Desde siempre que yo conozco y todas las administraciones locales de las que me he podido informar. Y, evidentemente, hay que ser consciente de que eso, gran parte se deriva de la existencia de una central térmica que históricamente hace unas aportaciones a este concello de gran volumen, ¿no? Y nos da una situación económica y presupuestaria por lo menos distinta a la de muchos concellos, ¿no? Cuando yo hablo de plan de empleo, no hablo de que el ayuntamiento tenga que crear empleo público. Hablo de generar un plan de empleo que pueda abarcar desde el inicio, que debería ser un estudio de las necesidades formativas de las empresas y de los yacimientos blancos de empleo, que son estudios que además se incentivan desde otras administraciones, incluso desde la Unión Europea. A partir de ahí elaborar las condiciones necesarias para que esa gente o esos yacimientos de empleo puedan ser cubiertos por gente de Aspontes, ya sea formación, ya sea incentivando a las empresas a que de ese tipo de actividad que se localice en Aspontes, etcétera, etcétera. Para nada, y además, evidentemente, es mi postura ideológica, para nada estoy hablando de creación o de empleo público por crear empleo público. Respecto al encorsetamiento de la popularmente conocida, o impopularmente, ley Montoro, evidentemente, y como ya he dejado de manifiesto aquí varias veces, no es de las políticas que yo respaldo, aunque haya sido puesta en marcha por el partido al que en estos momentos pertenezco, y evidentemente, como has dicho tú, Feijóo, no fue Feijóo, porque yo entiendo que fue un acuerdo por unanimidad, si no recuerdo mal, el 9 de abril de 2015, fue un acuerdo por unanimidad del Parlamento gallego para solucionar, para instar al Gobierno central a retirar esa ley. Entonces, ya te digo, impulsada por el Partido Popular, autonómico, contra el Partido Popular estatal, sí, suele pasar. No por estar dentro de un partido tenemos que estar de acuerdo en absolutamente todo. Y después, ya te digo, lo de más de lo mismo, pues sí, además, vuelvo a repetir, te parafraseaba a ti. Y, evidentemente, como presupuesto, a mí lo que más respeto me causa es el hecho de que si es más de lo mismo, en Aspontes va a pasar más de lo mismo. Es decir, tendremos que decir adiós a empresas, tendremos que decir adiós a los jóvenes que se tienen que marchar o a los no tan jóvenes. ¿Por qué? Pues porque no se actúa sobre lo fundamental, sobre la política fundamental que tiene que ser un concello, que es fijar población. Y para fijar población no debemos ponerlo en duda nunca. El empleo o crear las condiciones necesarias para que se cree empleo es fundamental. Sí, Manolo. A ver, sí, estoy de acuerdo en todo eso. O sea, el análisis que haces, primero, estoy de acuerdo. ¿Cómo fijamos población? Pero fijar población es, primero, hay un programa de empleo que viene en los presupuestos de 117.192, uno de desarrollo empresarial, que es también para fomentar el autoempleo, autónomos, todo esto, de 206.600, todo sumado 323.792. Yo puedo coger y pintar aquí 1 millón de euros, o 2, o 3, y decir, para empleo y desarrollo de nichos de mercado y todo esto, una cifra mareante.
Pero ¿de qué me va a servir si luego no la voy a poder aplicar? No la voy a poder aplicar porque no tengo competencias. Y solo se me deja aplicar en estas áreas las que venimos haciendo. Pues, ¿qué estamos haciendo? Y repito que es insuficiente, ojalá pudiéramos hacer más, pues cursos para desempleados. Fundamentalmente cursos que les sirvan para emplearse. Y emplearse rápido. ¿Y eso cómo se hace? Hablando con las empresas. Es decir, todo eso que tú dices, aquí se hace. Es decir, no es... Si el problema lo tenemos claro, la solución puede haber varias, pero soluciones mágicas no hay. Fijar, ya te digo, cursos, ayudas las que podemos dar, porque hasta para esas ayudas hubo que pedir informe a la Xunta y tú no puedes dar una ayuda que por ni siquiera de refilón esté dando o la Diputación o la Xunta o el Estado. Con lo cual, como por desgracia la situación es la que es y todas las administraciones públicas están buscando apoyar o colaborar en la solución de ese problema, cada una con diferente éxito, pues al final a la administración local, aun pudiendo, no le dejan colisionar, no le deja apoyar medidas que pueda estar prestando otra administración. Y eso lo sabemos todos. Entonces es muy fácil decir, coño, aquí lo que hace falta es apoyar el empleo, que vengan empresas y todo eso, claro, pero ¿eso cómo se hace? ¿Cómo se hace? Teniendo el marco o las reglas de juego que tenemos ahora en la actualidad. Pues nosotros lo hacemos con sentido común, pues evidentemente, como te digo, pues los compañeros que llevan esas áreas, pues evidentemente, claro que hablan con las empresas, evidentemente que están en contacto con las empresas para preguntarle qué problemas tenéis, qué necesidades de empleados tenéis, en qué podemos colaborar como ayuntamiento. Eso se hace todos los días, pero es que no es una solución fácil ni hay varitas mágicas. Y dentro de los limitados que estamos, hacemos lo que podemos. Ahora, yo no voy a jugar a pintar cifras fantásticas en un presupuesto para luego no poder usarlas para sacar un titular de prensa. No lo voy a hacer. Por eso digo que nuestro presupuesto sí es más de lo mismo. Sí, más de lo mismo en el sentido de que aplicamos los recursos que tenemos de la mejor forma para prestar los mejores servicios a los vecinos. Y fijar población y evitar pérdida de población también es dar servicios de calidad en todos los aspectos. En el deporte, en la cultura, en la educación, en todo. Todo eso contribuye a fijar población. Porque si tú creas un entorno en el que prestas una multiplicidad de servicios que en el ayuntamiento de al lado no las prestan o 3 ayuntamientos para allá no la prestan, pues a lo mejor hay gente que no trabajando aquí viene a vivir aquí o gente que viviendo aquí trabajando en otro lado pues prefiere mantenerse en Aspontes. Y eso también es fijar empleo de una manera transversal, pero eso es lo que te estamos haciendo dentro de las reglas de juego que tenemos y que son, créeme, y que no es que está ahí para verlo, son muy limitantes. Bueno, bo día. Alegrámonos de que o debate dos presupostos esta vez veña un pouco menos atrasado que o ano pasado. Vemos que vamos mellorando nos tempos, aínda que seguimos co mesmo procedimento, máis do mesmo, como se acaba de decir, deste equipo de goberno, tanto nos tempos de presentación á oposición, como ben dixo Manolo, coa Comisión por Imperativo Legal, con 2 días ou un día sin tempo a analizar o documento en profundidade. Sigue sendo pouco colaborativo, como é habitual, tamén sigue sin haber unha parte do mesmo aberto á participación cidadá. Como nós a entendemos, algo máis complexo que as asociacións veciñais ou clubes para que teña cabida toda a cidadanía, independentemente que pague ou non a cota de participación nunha asociación, nun clube, etc. Eu non vou a facer unha valoración dos porcentaxes, dos números, me gustaría falar dos investimentos, que, como ben dís, non están completos, pois falta o maior investimento que vai facer este Concello no 2017, que é o campo de herba artificial, subvencionado pola Diputación, 650.000 euros, e a proposta deste equipo de goberno, creemos que hai máis necesidade de saneamento, por exemplo, en Espiñaredo ou de xeriátrico público, como ben dixo Manolo tamén, pero o maior investimento deste 2017 en Aspontes será un campo de herba artificial. Sobre o circuito de Cars, tamén hai unha partida nos investimentos de 160.459 euros.
non sei se a partida é suficiente para rematar o circuito como tal, si é un novo parche, pero sin chegar a abrir o circuito. E sobre os investimentos, teño esas dúas preguntas. En canto ao persoal, xa falou tamén Manolo do RPT, un instrumento que vemos reclamando desde fai anos. Este ano rebaixouse 153.000 euros o gasto en persoal con respecto ao presuposto do ano pasado. Non sabemos se é ese 1% que te reservas por si en expectativa de que se poida mellorar a calidade do salario dos funcionarios. Despois, as subvencións. Tamén se fala do plan estratégico de subvencións. Seguen a ser, basicamente, as mesmas contías. Como comentario, a estrela segue a ser a entidade máis subvencionada, segue a ser o Clube de Fútbol das Pontes, con 200.000 euros, como sempre. O presuposto é 313.000 euros maior que o ano pasado, un presuposto máis dotado, pero as cantidades son prácticamente as mesmas para fins que nos queremos máis esenciais que o ocio ou xogar ao fútbol. Un exemplo, o gasto en publicidade e propaganda, un total especificado de 149.500 euros, cando temos unhas medios locais que non aparecen nos presupostos, unha televisión local, unha radio, que están nun local precario e sin medios técnicos necesarios para facer a súa labor. Despois hai unhas partidas que son gastos diversos que non se pode saber moi ben pola documentación en que van a ir a parar, que é casi 1,5 millón de euros. Hai partidas como a atención á violencia de xénero que ten 4.500 euros que oxalá non se usen ou queremos que é curta porque non se usen. Eu analizo os datos que teño coas denominacións que teño no dos gastos. Os gastos son similares ao 2016. Eu creo que o enfoque e as prioridades será que o xeriátrico non toca e toca cumplir a promesa do campo de herba artificial. Tamén o gasto en estudios e traballos técnicos, me gustaría saber se son estudos que xa están feitos e que hai que pagar ou son estudos de novos proxectos que poidan salir á palestra, porque son uns gastos de 291.523,74 euros que aparecen na páxina 14. E despois gostaríame comentar tamén o do lixo, porque o novo contrato do lixo ten un aforro no presuposto como tal de 34.781 euros. Creemos que non é un aforro suficiente como para cambiar o sea, como para vender que é un gran aforro para o Concello, xa que eso se aforra na recollida selectiva da basura e creo que é porque se necesitan menos operarios para levar a cabo esta recollida. Para empezar xa está. Empezo polo final, se me olvida algo xa mo dirás. No tema da recollida do lixo non se aforran operarios, simplemente se optimizan. É dicir, se necesitas menos xente no camión recollendo o lixo, pois o mellor tes máis xente facendo limpeza viaria. Que eu sepa, pero podo me equivocarme porque non levo eu ni levo os contratos, ni levo eso, pero creo que non se despideu a naide e a intención é non despedir a naide, simplemente reorganizar a plantilla. Co cal, os veciños van ter un millón servicio máis barato. Porque se tes menos xente no camión e tes máis xente facendo limpeza viaria, pois iso redundará na limpeza de todo o pobo. Entendo que iso é optimizar. O aforro, non o sei de memoria non o podo cuantificar, pero o aforro é bastante máis elevado do que ti dis, bastante máis elevado, porque isto foi a unha mesa de contratación, se presentaron as ofertas técnicas, non ganou só a máis barata, ganou, en principio, a mellor técnicamente, tanto informado polos técnicos do Concello, técnico de servicios, como visto polos funcionarios que forman parte da mesa de contratación, polo cal o aforro che garantizo que é bastante máis elevado do que ti dis, xo comprobarei e xo direi,
E segundo, ao final os veciños que van ter un mellor servicio, sin traumas para os traballadores das anteriores contratas e agora da contrata única, que van a seguir traballando. O mellor, en vez de, se hai menos operarios recollendo lixo, haberá máis operarios dedicados á limpeza viaria, o cal redundará nunha máis calidade dos espacios urbanos para todos os veciños das Pontes. Non lle vexo a pega. Falas do Club Deportivo As Pontes, que si é a subvención máis importante. Pois imagino que será, porque tamén é un club que ten unha serie de equipos, unha serie de asociados e de xente que move. Non é mesmo un club, sin despreciar ningún, que todos fan unha labor fantástica, pero ao mellor é un club que ten 10 rapaces ou adultos, dame igual, facendo unha práctica deportiva, e outro club ten 400. Evidentemente, o tratamento non pode ser o mismo. Dentro do que é a política deportiva deste Concello, 200.000 euros, parecendo moito, non é tanto, porque nosotros temos en promoción do deporte, equipamentos deportivos, pintados este ano 1.774.878 euros. Dos cales, 200.000, evidentemente, van ir a unha subvención nominativa ao Club Deportivo As Pontes. Dentro do gasto de deporte, a subvención ao Club Deportivo As Pontes é un 11%. A mí non me parece tanto, porque xa che digo, todo hai que poñerlo en perspectiva e hai que explicalo. Me imagino que cando se valoran as subvencións deportivas, se terán en conta todo. Se terán en conta o tamaño do club, o número de licencias, se terán en conta un montón de cousas. Entonces, todo poñámoslo en perspectiva. Me imagino que o Club Deportivo As Pontes recibe 200.000 e o mellor se queda corto, o mellor necesitaba máis. Non sei, eso terán que valorar no Departamento de Deportes. Pero xa che digo, dentro do gasto de deporte supón un 11%. Gastamos moito máis en promoción do deporte e en infraestructuras deportivas, porque xa digo, somos un concello que temos unha situación o suficientemente saneada para poder facelo. E iso repercute, redunda en calidad de vida para todos os veciños. O deporte, nosotros o enfocamos sempre como un elemento educativo máis, para formar fundamentalmente aos rapaces, pero tamén para dar calidad de vida a todos os veciños das Pontes. Aquí hai clubes, non sei cantos son, pero deben andar rondando os 50. E con todos creo que colabora o Concello das Pontes, como non pode ser de outra maneira. Para que? Para promover e fomentar. Por que? Porque hai unha necesidade. Os veciños reclaman práctica deportiva. Podemos permitirnos por situación ter 50 actividades deportivas? Millor. Ojalá cheguemos a 75. Significará que as cousas van ben. Pero todo hai que poñelo en perspectiva. Eu digo, non sei se 200.000 son moito ou pouco. Creo, ou a impresión me dá que seguramente serán pouco. Pero hai que repartir os recursos que hai entre todos. Poñendo en perspectiva, xa digo, o Club Deportivo As Pontes recibe un 11% do gasto de deporte. Non me parece moito. Pero, bueno, ao millón necesitan máis e hai que dar máis. Non sei, eso xa digo, o valorará o Departamento de Deportes. Falas das inversións, xa expliquei antes por activa e por pasiva que 1.290.000 que van no capítulo 6 é unha mostra, un avance, un inicio. Ti xa sabes máis que a min, que é que a maior inversión que vai facer o Concello das Pontes é un campo de herba artificial. Pois non sei se vai ser a máis grande, desde logo necesaria, moi necesaria, ti dis que non, pero é moi necesaria. Debemos ser un dos poucos concellos da provincia da Coruña que non dispoñemos desa instalación. E me imagino que esa instalación non vai quedar pos páxaros. Cando este feita, e ojalá que este feita canto antes, vai ser unha instalación da que van a facer uso unha multiplicidade de veciños das Pontes, unha gran cantidade. Non só o Club Deportivo As Pontes, van facer uso dela, seguro, un montón de clubes de As Pontes. E iso significa que é necesaria. Pero iso xa veremos cando este feita, que será canto antes, e cando este en uso xa veremos se é necesaria ou non é necesaria. Veremos se é necesaria ou non é necesaria. Si se usa ou non se usa. Si non se usa, entón podrás vir aquí e decir nos equivocamos porque están ali para os páxaros. E encima é césped artificial e non poden disfrutar da erva natural. Verémolo. Pero eu entendo que vai ser unha instalación. Primeiro, estou convencido que é moi necesaria porque se se puxeron campos de erva artificial en toda a provincia e só faltamos as Pontes e se utilizan e resulta que hai xente que ten que ir a adestrar, neste caso o Club Deportivo As Pontes, a capela, será porque fai falta aquí. É cara ou barata? Me imagino que se invirte eso é porque se trata de facer unha instalación suficientemente grande para poder dar servicio non só a un club, sino a 10 os que o necesiten. Pero, bueno, eso verémolo co tempo. Estou seguro que é necesaria. Repito, quedarse coa anécdota das inversións, cando é obvio, pero non é porque o diga eu, sino que se miramos todos os exercicios que levamos nosotros aquí neste Concello, ti colles o anexo 6 de inversións, pero logo ven
todos os planes Diputación, Fondo de Compensación Ambiental e o que investimos nosotros cos nosos cartos todos os anos. E estamos falando, tirando polo baixo, pero 4, 5, 6 millóns de euros todos os anos. É dicir, o que ven aquí é un pouquiño, pero se incorporarán moitas máis obras, e sabémolo. Non sei se a do campo de erva artificial vai ser a máis grande ou non, pero que vai haber moitas máis seguro, e que todas son necesarias. Todas son necesarias. A sorte aquí é que prácticamente non hai que escoller. Evidentemente, non podes aglomerar o Concello nun ano. Pero en todos estes anos hai que ver como estaba e como está ahora. Quen di eso, o saneamento. Quen di eso, 100 cousas. E sempre quedará algo. Porque o problema é que hai que escoller e non podemos facer todo de golpe. E moitas veces unha obra queda colgada dun ano para outro, porque os explicaba antes. Hai que priorizar. E os medios son os que son, e os recursos humanos son os que son, e ojalá puidéramos licitar todo máis rápido e todo no mismo ano. Aí vamos ao da execución do orzamento que falábamos antes. Claro, o orzamento queda sin executar, non se fai o gasto. Pois claro que non se fai o gasto, porque é imposible facelo, porque non hai recursos, que non hai, e se hai que seguir os procedimentos administrativos como hai que seguilos, a veces se nos permite escoller entre un máis ágil e outro máis farragoso. Pero cada vez máis hai que ir ao farragoso. E se tens que facer un pliego administrativo e un técnico de cada cousa que tens que contratar, nos pode levar un lustro, e me quedo corto, para poñernos ao día. E non digo, non estou utilizando como excusa, é que é un feito. Ojalá puidéramos ser máis ágiles, pero isto nos leva a que compromisos que temos, pero non porque se nos meta a nosotros nos cornos, sino porque nosotros facemos as cousas porque a xente as demanda. O circuito de CARS faise porque a xente a demanda. O campo de erva artificial faise porque a xente o demanda. O geriátrico vaise facer porque a xente o demanda, que nosotros non se nos ocurren ideas originales. Fanse as cousas que os veciños demandan, non nos equivoquemos, que nosotros non somos unhos iluminados. E todas as cousas, tardando o que tardan, pódese comprobar que as vamos facendo. E o geriátrico, pois, ojalá podamos empezar a obra este ano, pero se non empezarase o ano que ven, e farase. Outra cosa que falabas do capítulo 1, evidentemente, nosotros metemos o do 1%, porque era a previsión de crecemento da masa salarial do capítulo 1. Como non hai orzamentos xerais do Estado, non podemos saber se vai implementar ou non. Nosotros, por si acaso, xa poñemos. O que ti te refires de reducción digamos, da cuantía do capítulo 1 de 151.000 euros de menos, eso normalmente é porque hai xente que se xubila, xente que non tiña plaza, e ao non ter plaza, desaparece. Que eso tamén é, pois, oye, pois moito tempo se fixeron as cousas dunha determinada maneira, a xente traballou durante 20 anos e non se creou unha plaza para eles, co cal genera un inconveniente importante para nosotros, que é que cando esa persona se xubila, non nos queda unha plaza libre porque esa plaza non existe. Nosotros, quero recordalo, fixemos un proceso de consolidación polo cual creamos 50 e pico plazas de xente que non a tiña. E esos son servicios permanentes e estables que o Concello necesita. Se generou un beneficio en varias vías. Primeiro, os traballadores que se puderon quedar tranquilos coa súa plaza, en propiedade, facendo un procedimento transparente, aberto, legal. Segundo, cando un traballador deso se xubila, nos queda unha plaza libre que podemos cubrir. Porque como non as podemos crear, polo menos cubrir as que nos quedan libres. Pois ese decremento normalmente ven por aí por xente que se xubilou, non quiso consolidar e desaparecen as plazas. Co cal seguimos tendo que prestar un servicio e nos queda cada vez menos personal. E iso non é plato de un gusto. Pero que as cousas son así. E hai que explicalas. Por eso me encantan estes plenos, por lo menos podemos falar claramente e podemos explicar as cousas. Que aquí as cousas non son... Evidentemente, vosotros tedes as vosas razóns e nosotros temos as nosas, pero hai que explicalas. Falaba Manolo, que se me olvidou, e te agradezco que o sacaras, o tema da relación de postos de traballo. Unha das cosas que se negociou na comisión previa co personal, co Comité de Empresa e Xunta de Personal, antes do orzamento municipal, foi eso, pois levar adiante a relación de postos de traballo. Sei que non tuvestes demasiado tempo para analizar a documentación, pero hai unha partida específica para a relación de postos de traballo que se pondrá en marcha este ano. Por lo tanto, tamén, así lle respondo a Manolo e che respondo a ti, Alberto, unha das cousas que temos pendientes tamén e que se vai poñer en marcha este ano a relación de postos de traballo, hai unha partida específica no orzamento para esa cuestión. Ben, bueno, eu falaba do campo como maior investimento do Concello porque son 649.000 euros, obviamente é máis do que se invirte, por exemplo, no lago, que se invirte tamén, está aquí posto, o circuito de CARS, por exemplo, 160.000. Os 649.000 euros
para o campo de erva artificial nas Pontes. Bueno, eu animaría a xente a que vira o que costou o campo de erva artificial en San Sadurniño, que non o vou dicir aquí, pode ser diferente a obra, pode ser o que sea, pero bueno, son 649.000 euros. O circuito de Cars, en principio, estaba plantexado por unha cantidade similar e non se chegou a rematar. De feito, estamos falando de que este ano vamos a invertir outros 160.000 euros ali, porque non se acaba primeiro unha cousa para empezar a facer outra. E iso é unha decisión política, é o que toca ou o que non toca. Entón, aí é onde nós facemos as nosas valoracións, vostedes as vosas, así, a discusión é a mesma. Eu pode ter unhas prioridades de gasto e ti podes ter outras, tampouco é nada malo, digamos, non? Despois contestarche nada máis. Mira, con respecto ao que dis do campo, eu non conozo de San Sadurniño, me imagino que farían un campo axeitado ás necesidades daquel concello. Non digo nin que seña nin mellor nin peor, eu teño claro que o campo, a mí hai xente que me di, incluso algún compañero, cando os facía a Diputación, pois tiñan outro precio, claro, pero que o campo que se vai facer aquí, as dimensións do campo que se vai facer aquí e a polivalencia do campo que se vai facer aquí non ten nada que ver cos campos que se fixeron daquel, é dicir, este campo é moito máis grande, dá a posibilidad de utilizarlo de xeito polivalente en diferentes actividades deportivas ao mesmo tempo e, evidentemente, nosotros facemos ou proxectamos un campo de erva artificial que cubra, cando menos, as necesidades que temos aquí, que non é, e non digo con ningún ánimo de nada negativo, nin de despeto, nin de nada, que non son nin por asomo as necesidades que ten o Concello de San Sadurniño coas necesidades que ten o Concello das Pontes. Pero para nada. Por lo tanto, me imagino que en San Sadurniño farían o mellor campo posible acorde ás súas necesidades e aquí vamos facer o mellor campo posible acordes ás nosas. E son moi distintas. E con eso non quero dicir nada máis. Sí. Bueno, bo día. Antes de nada, agradecerlle aos servicios técnicos do Concello, o persoal, sobre todo da área económica, o traballo que desenvolveron e disculpar tamén os erros cometidos que aínda se corrixían hoxe pola mañá tamén. Non? Dar tamén, bueno, non sei se a benvida, se nos corresponde a nós, pero, bueno, cando menos decir sí que nos alegra a presencia do alcalde hoxe neste pleno, non é algo que deba de pasar desapercibido, ni moito menos, non? Entonces, bueno, pues en principio agradecerlle a súa presencia, vale? Nos podríamos empezar co discurso habitual, daquelo de que, bueno, o 80% do carto das Pontes é para o funcionamento normal do Concello, para gastos de persoal, gasto corrente, un gasto corrente que, ademais, incrementase a respecto dos outros anos tamén, non? Podríamos decir que hai un 10% que vai para tema de subvencións, un 8% que vai para o que sería investimento. Non? Podríamos analizar tamén as partidas por grupos, canto vai para educación, canto vai para servicios sociais e demais, por iso xa o fixo o concelleiro de Facenda, solo pedir, en todo caso, se é posible, que cando se emita o pleno, cando se dea nova sobre os orzamentos, a aprobación inicial de orzamentos, pois se faiga un apartado específico e se repita unha e outra vez pois esa intervención do concelleiro de Facenda para que se escoite en palabras e en verbas do mesmo concelleiro de Facenda os porcentaxes que se aplican a cada área de gasto que ten o concello. Nas vamos a decir nós, porque podrían estar mal interpretadas, pero se as di o propio concelleiro, eu creo que van a ser máis clarificadoras. Non? Pero vamos a fuxir dese debate, ou vamos a intentar, cando menos, fuxir dese debate. En principio, nos atopamos tamén algunhas dificultades a hora de interpretar a documentación. É importante a memoria da alcaldía, e ademais está o alcalde aquí. Fálase de que en un dos capítulos se integra aí unha cuantía económica para facer frente aos pagos das subvencións das asociacións de veciños do ano 2015. Do ano 2015. Non sei se é certo ou houve un erro por aí. Se é certo, bueno, 2015 vamos a aprobar os orzamentos do 2017. É certo aí da lentitude que comentaba o concelleiro de Facenda. Non hai máis que ver o exemplo, non? 2015. É certo tamén que en esa memoria da alcaldía tamén se menciona que do capítulo 1, desde que falaba desde persoal e tal, a disminución que hai,
Bueno, non é debida a xubilacións, ni moito menos, non? Non é debida, porque, home, eu creo que amortizar prazas en este apartado non vai. O que se di claramente en esa memoria de alcaldía, además é o alcalde que non di, e pódeme corrixir, que está hoxe aquí, pois dice que é porque xa non figura o pago da paga extra que tiña que facerse fronte ao ano pasado. Entón, esa cuantía minora a partida do que sería o capítulo de persoal, non? Pero, bueno, falando de persoal, sí, nos gustaría, porque, claro, xa non somos competentes neste pleno para falar delo, creo que está delegada a competencia na Xunta de Goberno, creo, igual me equivoco tamén, sí que nos gustaría, antes de facer a nosa intervención, pois preguntar que vai a pasar coa oferta pública de emprego. Si vades a sacar algunha plaza, desas, creo recordar, 9 que hai vacantes de funcionarios, 6 que hai vacantes de persoal laboral, non? Como aquí non acompaña o orzamento, pois, cando menos, sabelo. Entonces, no turno de réplicas, pois sí agradecería que se nos aclarara eso, non? Pero, bueno, decíamos que nos preparamos esta intervención fuxindo un pouco do análisis dun documento que nos recorda moito a situación aquela do madrileño que iba a unha tasca, creo que era nunha zona de veraneo, non? E vía na pizarra posto ali no das tapas, aparecía que tiñan orella, non? E o madrileño preguntaba ao taberneiro, dixo, e iso da orella que é? E, bueno, perdón, e iso de la orella que es? Non? E decía o taberneiro, ¿conoce usted los percebes? E decía o madrileño, sí, hombre, e yo, pues no tiene nada que ver. ¿No? Pois o orzamento que traedes hoxe aquí vos, e despois a realidade, a aplicación práctica deste orzamento non tiene nada que ver. Non tiene nada que ver. Solo hai que ver pois, a aplicación que se fai de cada unha desas partidas. Non? Decía o concelleiro de Facenda, temos un superávit, pero non porque ingresemos de máis, que va, temos porque gastamos menos. E temos unha execución do 70 e pico % no gasto. E iso que Montoro nos ten controlados. Bueno, aí xa tería unha opción, gaste o 100% do que leva, senón pa que o pinta, porque tamén acaba de decir que eles, falando polo grupo de goberno, non son os que van a pintar partidas que despois non van a poder aplicar solo por sacar un titular de prensa. Bueno, pois que se explique, polo tanto, porque solo se executa o 70 e pico %, porque se pintan esas partidas que se anuncian e que despois non se executan. Aí algo terá que pasar. Home, é curioso. Decía, este orzamento que se nos presenta aquí, nós xa non volvemos a picar. Xa non vamos a facer un debate de orzamentos, de canto se gasta ou cal é a previsión, e todo, porque ao final é que se collemos as liquidacións dos orzamentos e cando os vemos é que non ten nada que ver, nada. É dicir, dun orzamento de 15 resulta que pasamos a 21. E como se gasta eso? Bueno, tampouco se gasta, curiosamente, porque sumo 6 e quito 6, sigo sempre co 6 dun lado para outro no gasto. É curioso, non? Un pode comprobar que se fai no exercicio pasado, no 2016, co aumento do gasto. Non? Pois incorporo aí un remanente e tal e meto 6 millóns. E ora resulta que cando pechemos o 2016 van a sobrar 6 millóns. É algo máxico, non? É aquelo da caixa oscura, sabemos o que entra, sabemos o que sale, pero por dentro non se sabe o que pasa con eles. Pero o curioso é que van coincidindo as cantidades. Non? É importante saber tamén de onde procede ese aforro no gasto que se di, pois se se mira de todas as partidas, de todos os capítulos do orzamento. É dicir, no capítulo de persoal gástase todo o que se pon? Non se gasta todo. De feito, non supón moito nese remanente, pero algo aparece por aí. Do capítulo 2 de gasto corrente, gástase todo o que aparece? Pois non. Aproximadamente deixase sin gastar unha cuarta parte. Non? Do capítulo para subvencións e demais, exactamente igual. E se collemos xa capítulo 6, por exemplo, o anexo de investimentos, pois veríamos que aí está aportando ao remanente de todos os anos un 60%. É dicir, non se gasta o 60% do que figura en investimentos. E non inventa este grupo municipal, son datos oficiais tamén. Claro, eso xenera remanente. Non se gasta
O 60% do que figura e despois o 60% é o que se incorpora ao remanente. Non? Pero podíamos ver, por exemplo, no 7, onde aparecen as subvencións e demais, pois resulta que aí ven supoñendo tamén sobre a partida inicial un 78%. Non se gasta, claro, así ten que aforrarse. E non se pintan por evitar o que decía por aí o concelleiro de Facenda, temas publicitarios. Pois que nos expliquen, entonces, si non sería máis barato que comprar o Land Rover, o todoterreno, non sería mellor amañar as pistas. Claro, decía noso concelleiro de Medio Rural, decía yo noso compañeiro Raimundo, é que hai moito que amañar. Quen dá as prioridades, Raimundo? Quen dá as prioridades? Pois ben, no exercicio do ano pasado, non recordo canto iba no orzamento inicial, pero ao final, entre incorporación de remanentes e toda esta historia, 700 e pico mil euros. 700 e pico mil euros. Canto se gastou, concelleiro de Medio Rural? Ou canto quedou sin gastar desos 700 e pico mil euros? Un dato que se conoce? Pois nada, 400 e pico mil. Máis da metade. Pero non hai onde gastalos, entonces. Ou hai que xerar remanente para despois volver a vender os mesmos cartos intentando amañar pistas outra vez, que di que hai moitas. Pero diso podíamos falar de moitas partidas, de moitas. Por exemplo, inversións en terreos, 275.000 euros. 275.000 euros. Non sei se era aquela partida que se decía que era para compra de parcelas industriais, para recuperar parcelas industriais. Non sei, eran 275.000 euros. Canto se gastou o ano pasado desos 275.000 euros? Nada. Remanente, 100%. 275.000 euros. Bueno, é unha boa forma de executar. Hai outras curiosas. Por exemplo, unha partida que é de edificios e construcións de servicios, que inicialmente se dotaba con 400 e pico mil euros, que despois se fixo unha modificación para meterlle 90 e pico mil euros, e ao final sobraron 500.000. Increíble. É dicir, pinto, como di o concelleiro de Facenda, 400.000, non me chegan, creo que non me van a chegar, voulle meter 90.000 máis, casi outros 100.000 máis, e ao final deixo todo sin gastar. Claro, é unha boa fórmula de execución de orzamentos, sí, así podemos ter remanente. Moitas máis destas, donde non se lle tocou absolutamente a nada do que se pintou inicialmente. E a outras, que houbo que modificar e incorporar máis carto, que tampouco se gastou. Tamén é certo, hai outras partidas donde non chegou nin siquiera incorporando. Por exemplo, falábamolo antes, eliminación de lixo. Eliminación de lixo. Estamos falando de que inicialmente se pintaban 240 e pico mil euros. Parecía que non iban a chegar, metémoslle 20.000 euros, e tampouco chegaron. Aí quedámonos curtos en 50.000. E iso que era o grande aforro tamén, non? Na recollida selectiva que se falou antes, 280 e pico mil euros non chegaron, houve que meter 15.000 máis, non? Na limpeza viaria, que iban 340.000 euros, pois hubo que meter 50.000 máis, aí quedámonos curtos tamén. Gastos de viaxe do equipo de goberno, é anedótico, non había, non estaba presupostado, e ao final, bueno, foron 1.800 euros que houve que pintar tamén por aí, non? E, curiosamente, en soldos, en retribucións básicas, tanto de funcionarios como de persoal laboral, pois tamén houve que incorporar aí algo de cartos, non? Claro, se non gastamos, vamos a ter remanente, pero o problema é que se necesita gastar. E aí Montoro non pon máis que o límite que non gastes máis do que ingresas. Se os teus orzamentos os levas equilibrados en ingresos e gastos, poderás gastar hasta os ingresos. Pero se o deixas por debaixo para ter remanente, para que che quede aí e decir que aforras, pois non estás cubrindo as necesidades dos veciños e das veciñas, non? Bueno, non sei, análisis que facemos, para que nos vamos a parar nun orzamento como este, se ao final non vai a ter nada que ver co que realmente vades a facer durante todo o ano, non? Aínda así, aínda con todo isto, decir que nós estamos en boa disposición e podemos facer algún tipo de emenda, algún tipo de aportación para intentar chegar a algún acordo e poder apoiar estes orzamentos. Se é que estades en disposición vos, nós podémoslo facer en calquera momento tamén.
Bueno, Kiko, en principio empecé a tomar nota para contestarche, pero evidentemente, como non falaches do que vimos a falar aquí, que do proxecto de orzamentos para o ano 2017, senón que, como sempre, falas do que che dá gana, porque do que falaches xa falaremos cando toque, que cando se faiga a liquidación do 16, que virá a pleno e podemos manter ese debate ese día, e ese día toca. Oxe, en vez de falar do proxecto de orzamento, como non vamos a cumplir, pois xa non falas deso, e falas, como sempre, do que che dá gana. Para mí fantástico, entón non teño moito de que contestarche. Repito, non quero que sone a excusa, pero a falta de execución, sobre todo en moitos casos, no que ti te refires, sobre todo nos temas que requiren contratación en procedimento aberto, obras, pistas, o que queirades, ese tipo de procedimentos son normalmente o que nos levan á inexecución, porque tú, se te fijas, e é así, normalmente as obras que quedan sin executar son as que van con fondos propios. Por qué? Porque non teñen plazo. Entón, normalmente, o Fondo de Compensación Ambiental, os diferentes plans da Diputación, agora plan único, que si teñen plazo, sempre van por diante. Cando chega ao final de ano, xa non dá tempo a licitar o que vai con fondos propios. E repito unha vez máis, non é excusa. Se te fijas no anexo 6 de inversións, vai unha vez máis a remediación ambiental de Airíos. Cantos anos veo aquí? 3, 4. Fácil. E finalmente se vai a ejecutar este ano. Evidentemente, pues, os cartos que durante todos os anos se foron poñendo para esa obra foron incorporándose en remanente. Por que non se fixo antes? Pois porque non se pode, porque non hai medios humanos nin materiais para poder sacar adiante ese proxecto. Non porque non teñamos os cartos, non porque non pintemos e non porque non teñamos a intención e o ánimo de facelo. Que ocorre? Que en vez de facelo nun ano, facémolo en 3 ou en 4. Preguntaban antes outros compañeros da oposición, polo xeriátrico, por 100 cousas, polo circuito de CAS. Se vos fijades, sempre son cousas que se financian con recursos propios. Porque son os que quedan para o final e son normalmente os que nos dá tempo a licitar. Non porque non queramos facelo, ou non porque estemos xogando, ou porque non estemos facendo trampas ao solitario para ter unhos remanentes fantásticos. Non é ese a nosa política económica, sino que nosotros, evidentemente, todo o que pintamos pretendemos executalo. Non nos vamos a engañar aquí, non vou entrar en argumentos tan nimios como que porque sobran ou porque faltan determinadas partidas na execución ou porque non aparecen concretados, porque son gastos normales. Empezabas ti falando do gasto corrente, que si todo se vai a gasto corrente, claro, que a maioría das funcións ou dos servicios que presta este Concello van en gasto corrente, pero non é agora, foi sempre. Teño aquí o vosso orzamento do 2006 e do 2007 e estamos falando de cifras por encima do 80% en gasto corrente. Por encima do 80%. 82% no ano 2006 e o 77,77 no ano 2007. En corrente. No, bueno. Porcentaxe, eu teño aquí os números, podeme equivocar no cálculo. Bueno, ao final, gasto corrente é todo, desde as subvencións hasta o capítulo 1, e esos son a maioría. Que, decir, gasto corrente que non é a inversión. Pois quitando o capítulo 6, o resto é gasto corrente. Económicamente é gasto corrente. Entón, eso non é nada novo. Cal é a diferencia? Claro, gastar de menos ou de máis. Nosotros, se gastamos de menos, é porque non dá tempo a gastar máis. Porque os procedimentos administrativos e o personal e co que contamos non dá tempo a facer máis. Senón, nosotros, claro que queremos gastar todo. E máis que gastaríamos se houbera tempo. Pero cal é a diferencia? Eso genera un retraso na inversión. Evidentemente, pois, falo unha vez máis, remediación ambiental de Airíos, pois levaremos 4 anos para materializar esa inversión, que todavía se vai a adxudicar este ano, e que espero que este ano está feita, pero levamos 4 anos con ela. Pero hai para facela. O problema era antes, cando se gastaba máis do que se tiña. Daquela, evidentemente, pois as normas eran outras, o encorsetamento era outro ben distinto, había moita máis laxitud a hora de gastar, había menos procedimentos legais para gastar, e se gastaba. Cal era o problema? Que se gastaba demais. E iso nos levaba a remanentes líquidos de tesorería negativos, a que os proveedores non cobraran, a que os suministradores locales non serviran ao Concello. Esa era a situación antes. Agora, esa situación, por sorte, non a temos. Somos lentos, repito, unha vez máis, sí. Podemos ser máis rápidos? Dificilmente. Pero que teño claro que este equipo de goberno vai cumplir os seus compromisos. O geriátrico, o campo de herba artificial, o circuito de CARS, o centro de ocio, a remediación ambiental de Airíos, o que queirades, todos os nosos compromisos, tarden máis, tarden menos, por desgracia, normalmente tardan máis, vámonos cumplir. E os feitos nos van dando a razón. Tardamos, pero ao final cumplimos os nosos compromisos. E vai seguir sendo así. Se non executamos o gasto, é por isto que che estou dicindo. E a prova é que sempre son os gastos financiados con recursos propios que quedan colgados, porque non teñen plazo. E agora, se queres, facemos do proxecto de orzamento. A ver,
Primeiro, xa sabes que non é un debate do que fuximos tampouco, votades moita man del, por eso hoxe traemos os datos que tiñamos do último orzamento que fixemos no 2006. No 2006, para o capítulo 2, iba, aínda non, o 30%. O 30% para o capítulo 2. Vos levades o 46%. Bueno, hai unha diferencia. Non? Eu tamén recordo esas épocas que diste onde se gastaba o que non se tiña, que daban pufos, os proveedores non cobraban. Claro que recordo, sí. Bastante anteriores á época do BNG, que tuvo que solventar o BNG tamén. Pero, bueno, da igual. O que é sorprendente é que ti podas decir aquí, e o digas tranquilamente, sin ponerte colorado, que desde o 1 de xaneiro hasta o 31 de decembro, nun ano, non señades quen de executar 700 e pico mil euros que tedes en pistas para o rural. E levades agora, no anexo de investimentos, 31.000. Non sei se vos dará tempo a executar esos 31.000, non? Eu creo, se me equivoco, corríxeme tamén, que se tes 365 días, un ano, para executar 700 e pico mil euros en pistas, cas necesidades que hai, cas demandas que hai, decir que ao final che queda máis da metade sen executar, home, non di moito acerca da vosa xestión. Claro, sempre podemos botar man de axentes externos, que se non teño personal, que se Montoro, pero vos tamén tedes dedicación exclusivas, tedes asesores, home, algo distinto hai. Eu recordo nunha legislatura que foi, non sei se foi anterior, donde vos poníades asesores exclusivamente para dinamizar esos proxectos, para que eso se puidera executar. E, de feito, era o que vos decíades que xustificaba a necesidade desos asesores. Non? Bueno, en este momento, parece ser que eso xa non é así. Como xustificas, e como pode decir tamén o concelleiro de Medio Rural, que dos seus 800.000 euros, 700 e pico mil largos, deixe 460 sin executar en pistas? E despois que en riba o que fai son fases de 500 metros. Como se xustifica eso? É difícil, non? Baixo o noso punto de vista, igual o voso, pois é distinto. Por certo, non me contestaches ao tema de persoal, porque se é un problema de contratación, de persoal e demais, repito, tedes unhas 20 plazas ou 17 plazas aí, non? Algo se poderá facer aí tamén, non? Digo eu, non? En canto ao tema de persoal da oferta pública de emprego, decirche que neste caso estamos condicionados polo que diga o Estado, é dicir, sabes que están pendientes de aprobar os seus presupuestos tamén, generales do Estado, e con elo, pois, o que a nosotros nos atañe, que a tasa de reposición para este ano, pois non sabemos cal vai ser. Entre tanto, non podemos actuar de ningún dos xeitos. O ano pasado sabemos que era do 50%, se é o mismo, pois podemos leválo a cabo. Se é máis, ojalá fora máis a tasa de reposición para poder vendarlo, pero de momento non sabemos, estamos a expensas de que aproben no Estado. Pero estades facendo algunhas contratacións, non? De persoal. As temporais, sí. Sí, e como está descubrindo logo eso? Estades sacando interinidades, estades facendo estas cousas, non? Ou é... Aquelas baixas que se precisan, eso sí. E por que non facedes no resto, en todo? Con todas? É dicir, porque estás falando de oferta pública de emprego. No, sí, pero digo, ti estásme dicindo que tedes problemas de persoal e nós estamos dicindo por que non se cubre. Non? Podemos cubrir de forma definitiva ou podese cubrir de forma interina tamén, non? Sí, claro, pero de forma definitiva, se digo, estamos con restriccións isto, e de forma interina vamos cubrindo en medida das necesidades. Vale. Primeiro, ti tes os datos e eu tamén. Orzamento 2006 do bloque, total operacións correntes son 10.365 sobre un orzamento de 13.237, 77,77%. Capítulos 1, 2, 3 e 4 sumados. Porcentaxe sobre o orzamento, esos son o gasto corrente, se non me equivoco, se non que me corrixa a interventora municipal. 2007 xa pasastes do 77 ao 82, pero a mí eso non me parece mal. É normal, porque a maioría dos servicios que se prestan van a gasto corrente. A maioría dos servicios que se prestan a gasto corrente. Necesitas personal, necesitas suministros, necesitas de todo. E iso que hai que decir, que gasto corrente non é decir que, bueno, se gastan en folios e en bolígrafos, que tamén
tamén, sino que a maioría dos servicios que se prestan por parte do Concello van a gasto corrente. E isto non é ningún demérito, sino que o que hai que ver non é os servicios que se prestan con gasto corrente ou gasto corrente, sino os servicios que se prestan con cargo a eses créditos. En canto ao tema de pistas rurales, volvemos ao mismo. Gástase moito máis ou ti dis que este ano para pistas rurais levamos 30.000 euros. Bien, pois, se non me crees o presupuesto, porque nunca cumplimos, por que me crees eso? Non mo creas, porque, efectivamente, non mo creas porque non vai ser así, vai ser moito máis, pero como sempre, non só van ir estes 30.000 euros, que serán, pois, para rebacheos, seguramente serán os rebacheos que facemos con personal propio unha vez ao ano, pero eso, dentro do que nosotros facemos, é unha anécdota, e é verdad, nesto non me creas, porque vai ser, seguramente, como pouco, 10 veces máis, pero como facemos todos os anos, e o iremos vendo. Efectivamente, o que non entendo é que me utilices un argumento de falta de credibilidade para unhas cousas e, de repente, os 30.000 euros, eso sí que van a misa. Eso sí que o crees. Pois, efectivamente, se non me crees o anterior, non me creas isto, porque, además, neste caso, estás acertado. En pistas rurais non vamos a gastar solo 30.000 euros, vamos a facer o que facemos todos os anos. Ao largo do ano, e dentro de unhas semanas, viremos aquí a facer a liquidación do ano 16, teremos o remanente, e unha partida importante dese remanente, como facemos sempre, pois vai ir a pistas rurais, ou a sanamentos, ou a suministro de agua, ou o que falla falta, como todos os anos. En base a que criterios? Pois o de sempre. A nosa malentendida parece ser participación pública. A nosa malentendida participación pública, que é falar os colectivos afectados e que esos nos digan cales son as súas necesidades e a partir de aí, evidentemente, as prioricemos nosotros como é a nosa responsabilidade. Pero nese sentido, o que non me vale é que te quedes cos 30.000 euros como que non vamos facer nada máis. Non, señor, que vamos facer bastante máis, pero como fixemos todos os anos. Mira, datos. Capítulo 2 de gasto. Capítulo 2 de gasto. 2006. O BNG levaba 3.921.000. Vos, neste tedes 7.116.000. Capítulo 2. É do que estou falando. Vale? Non, a ver. A discusión nos mesmos termos. Eu estou che falando do capítulo 2. Cando me refiro a que ti estás pintando casi o 46% do gasto no capítulo 2, falo do capítulo 2. Punto. Non falo de nada máis. Non é que non che crea os 30 e pico, é que xa non che creo o seguinte. Pero por qué? Porque os feitos, así o din, repito, no 2016 levabades 721.222 euros para pistas no rural. Coas modificacións que fixéchedes, 729.222. Sobrante, 458.630. Que queres que che crea? Podes pintar 1 millón, xe o dixeches antes. Se o problema é o que executades. E xa non falo de outras partidas. Estou me quedando no rural, que eso sempre que vos poñedes de exemplo tamén e o esforzo que facedes no rural, non? Bueno, xa se ve outro día no debate que fixemos tamén do Plan Único da Diputación, a importancia que vos lle dábades. Pero que encima, o que decides que vades a facer non facedes tampouco. Vale? Por lo tanto, non se pode fiar evidentemente. Entonces, vamos a perdernos aquí o tempo na discusión dun orzamento que ao final non terá nada que ver co que faigades, porque tampouco vades a facer o que decides. Porque agora non vos preocupedes que o anexo de investimento leva moi pouco, pero xa veredes o que vamos a meter. Meteredes, pero quitaredes outra vez. Para qué? Para o ano que ver volver co mismo outra vez. Si é sempre o mesmo. Sempre o mesmo. Vale, pois zanjada a discusión. Único decir, ti falabas de capítulo 2, pero eu dixeches gasto corrente. Eu cando falo de gasto corrente, capítulos 1 a 4. A partir de aí, pois si ti pos os teus números, eu poño os meus. Pero sabemos cada un do que falamos. Segundo, pois entonces tampouco sigo discusión. Ti dis, non te creo, os datos son estos, vai pasar isto. Pois eu digo, perfecto, non me creas, eu tampouco me vou esforzar máis en que me creas, porque además non me importa, sino que ao final é unha cuestión de credibilidade e do que ven os veciños, como se decía, hechos no palabras. Entón, perfecto, pois ao final nosotros non faremos nada, vosotros podedes decir todo o rato o malos que somos, pero ao final os veciños son os que ven se se fai ou non se fai, e cando, como e donde. Entón, como é unha cuestión de credibilidade, me quedo todavía máis tranquilo. Dou a discusión por zanxada. Procedemos á votación. Votos a favor.
En contra? Abstencións? Seguinte punto. Mocións, hai varias. Unha primeira moción para que el Gobierno da Diputación da Coruña garantice que es del Partido Popular, para que el Gobierno da Diputación da Coruña garantice que el Ayuntamiento de As Pontes de García Rodríguez percibirá como mínimo a través del nuevo plan único los mismos fondos que recibía con las líneas de subvención que existían anteriormente. Sí. Bueno, antes de nada, esta moción se presenta antes de que se trajera a pleno el plan único de concellos en lo que afectaba a As Pontes, con lo cual desconocíamos las cantidades. Pero bueno, es una moción pues en el sentido que acaba de decir el alcalde, es decir, la Diputación de La Coruña, con los votos de PSOE, BNG, Marea Atlántica, Compostela Verde y Alternativa de los Vecinos, aprueba el plan único de los concellos. Lo que hace es todos los planes que tenía e incluso 11 líneas de subvención los agrupa en un único plan, que no es, en principio, lo que se trata de la moción. La moción viene a colación de que se garantice, o de instar a la Diputación que se garantice que, mediante ese plan único de acción, que se garantice que los ingresos que reciba el Concello de As Pontes sean como mínimo los que venía recibiendo antes por el conjunto de todas las partidas procedentes de la Diputación. Soy consciente de que incluso se recibió algo más, por lo menos en los papeles. Una vez que tuvimos acceso a la documentación que venía de la Diputación con los fondos y que se batieron en el último pleno. Y digo sobre los papeles porque pasamos a recibir 1,5 millón, 1.553.000 euros, pero bueno, también es cierto que gran parte, como ya se dijo aquí, corresponde al campo de hierba artificial, que independientemente del valor, 649.000 euros de ese 1,5 millón, pues antes eran actuaciones que hacía la propia Diputación y que no se incluían en los planes o en los fondos que se daban a los concellos. Con lo cual, a lo mejor sí que si la Diputación obrara como antes y se hiciera ese campo artificial en As Pontes, como se hacía en otros concellos, y aparte se dieron los planes, pues a lo mejor tendríamos recibido más. De todas maneras, vuelvo a repetir lo mismo. Se trata de instar a la Diputación que a partir de esta dinámica del plan único, pues lo que haga es que los ingresos que le correspondan a As Pontes nunca sean menores a todo lo que venía recibiendo anteriormente, tanto en este ejercicio como los que vienen. Si procedemos a ratificación da ausencia, votos a favor.